Boa tarde. Abrimos a sesión do pleno ordinario, que creo que non ten que ser moi extenso, pero bueno, nos vai levar un pouco de tempo, xa que temos 13 puntos, entre mocións e rogos e preguntas e demais. Os puntos do orde do día, empezamos polo primeiro, que sería a aprobación da acta da sesión anterior, sesión extraordinaria do pleno do 5 de febreiro de 2026. Non sei se queredes facer algunha observación. Votamos entonces. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número segundo, que é a numeración do local situado na Rúa Alameda número 13 do lugar da Ponte Baixoi, da Ponte do Porco, parroquia de Miño. Dou lectura á proposta, que di así: logo de ver a renumeración do rueiro municipal na parroquia de Miño, aprobada polo Pleno en data 1 de abril de 2013, onde se pode apreciar nos planos que non se lle deu número ao local destinado a bar na Rúa Alameda do Ponte do Porco, parroquia de Miño, coa referencia catastral que se indica. Logo de ver os datos da sede electrónica do catastro e examinada a documentación existente nesta secretaría referente ao rueiro municipal, esta secretaría conclúe que a parcela con referencia catastral correspondente sexa numerada co número 36 da Rúa Alameda, no lugar de Ponte do Porco e parroquia de Miño, correlativo ao último número anterior. A vista do que antecede, esta alcaldía propone ao Pleno, logo do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, numerar a parcela con referencia catastral 001500600NH69G0001MS co número 36 da Rúa Alameda no lugar de Ponte do Porco, parroquia de Miño. Bueno, hoxe traemos tres asuntos que son similares, este no lugar de Ponte do Porco, outro que é en Bañobre, que vamos a ver logo, e outro que é en Trasdoroña. Para non reiterar no texto, bueno, pois xa sabedes que no caso que corresponde a Ponte do Porco foi feito esta renumeración o 1 de abril de 2013 e como vedes aquí na proposta xa se dice que quedou sin número naquele momento, no ano 2013, polo tanto ahora se lle dá un número correlativo á finca anterior. Non sei se queredes comentar algo sobre este tema. Pois votamos. Votos a favor da renumeración se aproba por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte, que, como decía, é un punto similar, que sería a numeración da parcela situada no lugar de Bañobre número 20A da parroquia de Castro. Bueno, esta é unha solicitude presentada por Laura María Méndez Cernadas, na que solicita a alta no padrón de habitantes na súa vivenda con referencia catastral, a que indica, situada en Bañobre, parroquia de Castro. Logo de ver o plano do rueiro municipal aprobado o 28 de marzo de 2014, pois que non se lle otorgaba ningún número de edificación, logo de ver que as parcelas colindantes están numeradas cos números 20 e 22 do lugar de Bañobre Castro, bueno, pois se concluye que a parcela se numere co número 20A. Por lo tanto, a vista do que antecede, esta alcaldía proponlle ao Pleno, logo do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, que celebramos este venres pasado, primeiro, numerar a parcela con referencia catastral, bueno, 4812613 NJ6041S0000OL, co número 20A do lugar de Bañobre, parroquia de Castro. Un comentario? Votamos. Votos a favor? Se aproba por unanimidade. Pasamos ao punto cuarto, que é un asunto similar, que é a numeración da parcela situada no lugar de Trasdoroña, número 63A, da parroquia de Leiro. Logo de ver a solicitude presentada por David Fernández Rosado, que solicita licencia para a instalación de piscina asociada a proxecto de obra para vivenda unifamiliar no lugar de Trasdoroña, parroquia de Leiro, logo de ver o plano do rueiro municipal aprobado o 10 de setembro de 2013, no que non se lle otorga número algún a esa citada parcela, e logo de ver que as parcelas colindantes están numeradas co número 63 e 65, bueno, pois se determina que o número máis axeitado sería o 63A, do lugar de Trasdoroña, na parroquia de Leiro, concello de Miño. A vista do que antecede, despois de dictaminarse na Comisión de Informativa de Asuntos Xerais, esta alcaldía propón, primeiro, numerar a parcela con referencia catastral 7306211 NJ6070NN0001JU, co número 63A do lugar de Trasdoroña, na parroquia de Leiro. Algúnha intervención? Votamos. Votos a favor?
se aproba por unanimidade. Pasamos ao punto quinto, que é o seguinte: a adhesión ao convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia a través da Consellería do Medio Rural e a Empresa Pública de Servicios Agrarios Galegos, SEAGA, en materia de prevención e defensa contra incendios forestais para a consolidación do sistema público de xestión da biomasa nas faixas secundarias. Logo de ver o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia a través da Consellería do Medio Rural e SEAGA en materia de prevención e defensa contra incendios forestais para a consolidación do sistema público de xestión da biomasa nas faixas secundarias, logo de ver os numerosos expedientes de xestión da biomasa que se están a tramitar no Concello de Miño, logo de ver que o Concello de Miño estaría dentro dos criterios de prioridade para a súa adhesión ao mencionado convenio e que estaría en disposición de cumprir as cláusulas establecidas no mesmo, a esta alcaldía propoñe ao Pleno, logo do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, solicitar a adhesión ao convenio entre a Xunta de Galicia a través da Consellería do Medio Rural e a Empresa Pública de Servicios Agrarios Galegos, SEAGA, en materia de prevención e defensa contra incendios forestais para a consolidación do sistema público de xestión da biomasa nas faixas secundarias. En consecuencia, manifestar a vontade do Concello de Miño de adherirse formal expresamente a todas e cada unha das cláusulas do convenio mencionado, asumindo as obrigas e compromisos derivados deste e con suxeición a todas elas. Segundo, facultar ao alcalde presidente ou a persoa que legalmente o sustituya para asinar o protocolo de adhesión ao convenio entre a Xunta de Galicia a través da Consellería do Medio Rural e a Empresa Pública de Servicios Agrarios Galegos, SEAGA, en materia de prevención e defensa contra incendios forestais para a consolidación do sistema público de xestión da biomasa nas faixas secundarias e para realizar cantos actos e xestións sexan necesarios para o seu cumprimento. Bueno, como isto comentamos o outro día na comisión, a nos parece, non só este, sino os seguintes convenios que vamos a comentar despois, nos parece un convenio moi importante que xa no seu día o aprobamos e, bueno, pois agora volve a traerse aquí para volver a ratificalo, dado que isto vai a permitir que a través da Xunta, a través da empresa esta de servicios agrarios galegos, SEAGA, pois que se faga xa unha limpeza, esperemos que máis áxil das faixas, sobre todo das fincas que en moitos casos, sobre todo nas zonas máis rurales, que a veces a xente pois non cumpre ca súa obriga de telas limpas. O que se pretende con isto é darlle un impulso a través da Xunta. A ventaxa que ten isto é que a capacidade legal que ten a empresa SEAGA e a Xunta pois é unha capacidade legal, administrativa e de medios moi superior á que ten o Concello. Xa sabedes que este é un problema recurrente, que desde os meses de abril hasta os meses de agosto, setembro temos moitísimas reclamacións en este sentido. Entón, a través deste convenio entendemos que a Xunta pois vai a iniciar o proceso. De feito, xa se firmaron máis de casi 2.000 cartas, non me parece? Máis de 2.000. Pois xa se firmaron cartas para mandar aos propietarios das fincas, e a ventaxa que vai ter é que se o propietario non corta, pois ao final a Xunta lle pode sancionar e incluso lle pode limpar a finca con cargo ao propietario. Que a ventaxa de que logo o propietario, se non paga, pois incluso, lóxicamente, tras o procedimento legal correspondente, podría chegarse a unha incautación da finca ou unha expropiación da finca. Eu creo que isto vai ser un método, esperemos que bastante eficaz, pero, como todo este sistema que se pon en marcha, pois, hombre, pois vai levar o seu tempo, pero, bueno, eu creo que é algo moi positivo para a limpeza da biomasa e, polo tanto, tamén a defensa e prevención dos incendios. Isto se refiere, como decía antes, a unhas zonas delimitadas que se chaman as faixas secundarias. Calquera que o queira consultar, o falábamos outro día, pódese consultar no portal do Concello, hai unha no portal do Concello, no xeoportal, hai un apartado que son inventario de camiños, o tema das faixas secundarias, e logo tamén está o plan urbanístico, que iso agregamos ahora fai pouco, e se pode consultar aí, pois se alguén quere consultar unha parcela, que catalogación ten urbanística, pero bueno, mas os inventarios de camiños públicos, pois tamén se poden consultar aí. No xeoportal, en este caso concreto, se poden consultar as faixas, que son prácticamente uns terrenos bastante amplios, pero que son os que circundan os núcleos habitados, os núcleos de poboación. Non afecta a unha finca que está alá no medio do monte, son fincas que están cerca dos núcleos de poboación. Non sei se queredes comentar algo máis sobre isto.
Bueno, entón votamos. Votos a favor? Entón, apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 6, que tamén é a adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para o desenvolvemento dunha administración digital asinado o 13 de novembro de 2025. Logo de ver o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias, FEGAM, para o desenvolvemento dunha administración digital, logo de ver o importante avance do Concello de Miño na posta en marcha de servicios digitais tanto para a relación coa cidadanía como para o seu funcionamento interno e para as relacións interadministrativas, logo de ver que o Concello de Miño estaría dentro dos criterios de prioridade para a adhesión ao mencionado convenio que estaría en disposición de cumprir as cláusulas establecidas no mesmo, esta alcaldía propone ao Pleno, logo do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, a opción do seguinte acordo. Primeiro, solicitar a adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para o desenvolvemento dunha administración digital asinado o 13 de novembro de 2025 e, en consecuencia, manifestar a vontade do Concello de Miño de adherirse formal e expresamente a todas e cada unha das cláusulas do convenio mencionado, asumindo as obrigas e compromisos derivados deste e con suxeición a todas elas. Segundo, facultar ao alcalde presidente ou a persoa que legalmente sustituya para asinar o protocolo de adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para o desenvolvemento dunha administración digital e para realizar cantos actos e xestións sexan necesarios para o seu cumprimento. Bueno, isto tamén o comentamos outro día na comisión. Aquí o que se pretende, lóxicamente, é seguir avanzando na mellora das ferramentas digitais, na tramitación dos expedientes e a comunicación, sobre todo, tamén entre as administracións para que se demore o menos posible os trámites, se axilicen, sexa moito máis eficaz a xestión administrativa. A veces nos gustaría que foran as cousas un pouco máis rápidos, pero bueno, isto vai, eu creo que na liña de mellorar a situación. E tamén, bueno, pues nós aquí falamos de administración digital, aquí temos aplicacións que están implantadas entre os concellos a través da Diputación, están funcionando, a verdad, que moi aceptablemente, eso tamén aforrou un montón de traballos, un montón de papeles, e un montón tamén incluso de retrasos a veces polas firmas. O que haxa unha administración digital permite que se firme electrónicamente, podes estar fora daqui e asinar documentos, non é como antes que había que firmar en papel e tiñas que estar físicamente no sitio. Bueno, pois en esta línea vai este convenio, non sei se queredes comentar algo máis. Votos a favor, entonces. Se aproba por unanimidade. Pasamos ao sétimo punto, que tamén é outro convenio similar. En este caso sería a adhesión ao convenio de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos, de envases lixeiros e papel cartón dun só uso. Logo de ver o convenio de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos, de envases lixeiros e papel cartón dun só uso asinado o 29 de xaneiro de 2026, logo de ver a importancia que supón para o Concello de Miño garantir unha xestión máis eficiente e sostible dos residuos de envases domésticos, lixeiros e papel cartón, contar con un apoio técnico e económico do sistema de responsabilidade ampliada do produtor, reducir o impacto económico do servicio nas arcas municipais, mellorar os niveis de recollida selectiva e reciclaxe, contribuindo desta forma a unha mellora ambiental, económica e do servicio público para o municipio. Logo de ver que o Concello de Miño estaría dentro dos criterios de prioridade para a adhesión ao mencionado convenio que estaría en disposición de cumprir as cláusulas establecidas no mesmo, esta alcaldía proponlle ao Pleno, logo do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, solicitar a adhesión ao convenio de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos, de envases lixeiros e papel cartón dun só uso, asinado 29 de xaneiro de 2026, se fai poucos días. En consecuencia, manifestar a vontade do Concello de Miño de adherirse formal expresamente a todas e cada unha das cláusulas do convenio mencionado, asumindo as obrigas e compromisos derivados deste con suxeición a todas elas. Segundo, facultar ao alcalde presidente ou a persoa que legalmente sustituya para asinar o protocolo de adhesión ao convenio de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas
de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos, de envases lixeiros e papel cartón dun só uso e para realizar cantos actos e xestións sexan necesarios para o seu cumprimento. Bueno, redúndome no que dixen outro día na comisión, eu creo que estos convenios son positivos, creo que permiten mellorar a xestión, en este caso, a xestión do medio ambiente, tanto na recollida de envases domésticos, de envases lixeiros, como no papel cartón, e, bueno, todo o que sexa avanzar en ese sentido, eu creo que ninguén vai poñer ningún obstáculo. Non sei se queredes añadir ou comentar algo. Bueno, entón votamos. Votos a favor? Unanimidade, se aproba por unanimidade. Pasamos ao punto 7º, que sería o informe trimestral. Se dá conta, esta é unha dación de conta do informe trimestral sobre o cumprimento dos prazos previstos na Lei 15/2010 de 5 de xullo, de modificación da Lei 3/2004 do 29 de decembro, pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais e o período medio de pago do cuarto trimestre de 2025. Aquí voulle pedir á interventora, se eres tan amable, de comentar un pouco o resume deste informe. Boas tardes. Pois, como sempre, máis ou menos a mesma información. Correcto. Temos facturas ou documentos justificativos pagados no cuarto trimestre de 2025. Dentro do período legal de pago temos 903 pagos por importe total de 1.385.034 euros con 30 céntimos. Fora do período legal de pago temos un número de pagos 249 por importe de 260.982,97 euros. O período medio de pago así en días resultou 41,09 días. Non pagamos nin abonamos intereses de demora. Facturas ou documentos justificativos pendentes de pagamento ao final do cuarto trimestre. Dentro do período legal de pago foron un número de operacións 71 por importe de 179.137 euros con 62 céntimos e fora do período legal de pago 4 operacións por importe de 21.134,90 euros. Fixo un período medio pendente de pago de 16,13 días. Según os datos anteriores, o período medio de pago do cuarto trimestre temos un ratio de operacións pagadas de 5,79, un ratio de operacións pendentes de pago de 45,10 e un período medio de pago de 6,41. Operacións pendentes de recoñecemento, só temos unha operación por importe de 2.139 que ten un período medio de operacións pendentes de recoñecemento de 117 días. Polo tanto, tanto o cumprimento da morosidade, que son 41,09 días, que temos 60 como máximo, e cumprimento do período medio de pago, que son 30, e facemos uns días 6,41. Bueno, moitas gracias, María. Creo que queda claro que estamos dentro dos plazos que están establecidos por lei como límite, bastante ben, porque de 30 días pagar en 6,41 de media, a verdade é que é unha gran noticia, unha boa noticia. Bueno, dado conta deste aspecto, deste informe, pasamos a outra dación de contas, que é o apartado número 9, que é a dación de contas das resolucións da alcaldía dende o día 15 de decembro de 2025, resolución número 1277-2025 ata o día 31 de decembro de 2025, resolución número 1342-2025 e do 1 de xaneiro de 2026, resolución número 1 2026 ata o 8 de febreiro de 2026, resolución número 87-2026. Eu creo que estas recibídelas máis ou menos, a veces máis puntual que outras veces, pero bueno, vai a veces en función da carga de traballo e tal. Bueno, pasamos non hai intervención, non? Pasamos á seguinte dación de contas, que é o punto número 10, dación de contas das actas da Xunta de Goberno Local das seguintes datas: 12 de decembro de 2025, 30 de decembro de 2025, 5 de xaneiro de 2026, 20 de xaneiro de 2026 e 5 de febreiro de 2026. Estas tamén as tedes, non? Bueno, pois, dado conta destes puntos, pasamos ao punto número 11, que é o punto de mocións. Sí, antes de debatir, comentar as mocións que presentastedes, creo que hai 3 mocións do Grupo Popular e unha moción do BNG.
Vale, pois antes, se que vos parece, creo que xa falaste os portavoces para aprobar unha declaración institucional. Non sei se... Mandamos pola. Sí, habíamos quedado en presentala, non? Unha moción, unha declaración institucional. A ver, isto foi... Ahora sí. Isto foi a plataforma de defensa do tren en Ferrolterra enviou ao Concello a declaración institucional e díxosenos que trasladásemos a todos os grupos municipais. Chegouvos, vale. Alguén, ninguén a presentou, o grupo municipal do PSOE decidiu presentala e traela a este pleno para a súa aprobación se procede por unanimidade. Entón, se queredes, pasámola a ler, todos a coñecedes, todos tuvechedes coñecedela. Vale. Espera, Sí, bueno, xa sabedes que isto como é unha declaración institucional, temos que aprobar a urxencia de debatilo, se queredes debatila hoxe, se non queredes debatila hoxe, deixámosla para outro momento. Senón, iso non ten maior urxencia, non? Despois o resto das mocións, como non están na orde do día, sí que temos que aprobar a urxencia delas. Non está na orde do día, non? Que se presentaron despois de convocar o pleno. O viernes, sí. Pero non pasa nada, se vota a urxencia, xa está. Entón, que facemos ca declaración institucional? Queredela debatir hoxe? Querías... Boa tarde. Antes de nada, sí que é certo que eso, que chegou o lunes 16 a proposta de declaración institucional. Sí que coñecemos o texto con anterioridade porque xa foi a diversos plenos municipais, mas sí que, bueno, penso que outras veces que hubo aquí neste mandato que se aprobou unha declaración institucional, sí que, bueno, sempre se falou antes coas portavoces dos diferentes grupos e había certo consenso, mesmo matices nos textos. Sí que é certo que, bueno, eu sí que pediría de aprobarla no seguinte pleno para falar un poquinho máis a fondo disto, sobre todo porque, bueno, penso que sí que hai consenso, digamos, no fondo da petición, porque así foi no pleno pasado, que hubo unha moción presentada polo Partido Popular que foi aprobada por unanimidade, pero sí que hai que facer matizacións, penso eu, non só por cuestións temporais que se piden nesta declaración e adecualas polo menos a este ano, senón tamén por poñer tamén un poquinho no foco facer mención ao Concello de Miño, porque é certo que, bueno, que a plataforma é a que opera ou ten presenza nas comarcas, digamos, ao norte do noso Concello, Ferrolterra, Eume e Ortegal, e non fai ninguna mención nin a Miño nin a comarca onde está inserido, que é na comarca de Betanzos. Entón, bueno, por darlle aí unha pincelada de actualización e mellora, eu pediría que se levara ao seguinte pleno. Bueno, o que se presentou e que se mandou xa hai, pero eu non lembro, pero mellor foi en xaneiro, non? Ou incluso antes. Non agora, non digo a que se enviou estes días. Non, pero, a ver. Isto concretamente que nos lo mandaron a nos tal cual. A ver, esta declaración institucional non se vos mandou dende o Concello hai un mes? Ai, sí, non se vos mandou fai un mes. Esta. Pois, entonces, tedes que perdonar porque isto chegounos, eu creo que hai máis dun mes, ca petición o sea, chamáronos para a petición de facilitar un correo á plataforma para enviarnos esta declaración tal cual, nós non lle tocamos. O mesmo día que recibimos se encargou trasladárvola a vos, por iso vos comentaba que xa a tiñades, pero non agora, non, nos registrámola para que constara para este pleno, pero non lle tocamos porque foi a que nos enviou, xa te digo, entón houve un erro porque dimos encargo de que se trasladara a vos, aos grupos municipais. Eu teria que mirar no correo, pero hai máis dun mes. Era por eso que vos decía que xa a tiñades, non me refería a estes días. Pois non hai ningún problema, deixámoslo. Se deixa para outro pleno, xa está. Podíamos consensuar a quedar
Facer unha... Sí, home, sí, non hai Sí, A ver, o que tren non creo que o mañemos. Como si o falamos e vai a un pleno extraordinario tamén. Non se pode ver. Eso, falade, mirade. No que irades. Bueno, pasamos á seguinte proposta, moción, que empezamos polas do Grupo Popular. Que moción queres ler primeiro, Fátima? A min tamén. Elixe ti. Pois vou empezar as que son un pouco máis xenéricas e despois rematamos coa que... Acórdate que máis antes do Concello. de lela temos que aprobar a Vale. urxencia. Cal empezamos? Pola do sector primario? Ou cal diste? Para ver cal se me abre primeiro. A do agrario, creo que é máis longa, non? Si, a do sector primario, Sí, e do logo sector hai a primario, da frota sí. do litoral. Sí. Vale, pois empezamos. Hai unha moción que é do Grupo Popular en defensa do sector primario. Entón, antes, como non está incluída no orde do día, porque se presentaron despois de haber convocado a sesión, bueno, acordadevos que este pleno tuvemos que convocar o venres, porque para que había un festivo polo medio, que era o martes de Carnaval, e daquela convocalo o venres seguramente houve aí. Por iso non están incluídas na orde do día. Temos que aprobar a urxencia. Votos a favor de aprobar a urxencia desta moción? Entón se aproba a urxencia por unanimidade. Fátima, si queres, entón. Ben. Boas tardes a todos. Empezamos. Moción do Grupo Popular de Miño en defensa do sector primario. A próxima asinatura do Acordo Comercial entre a Unión Europea e Mercosur está xerando unha serie de reivindicacións e manifestacións dos gandeiros e agricultores en toda España, tamén en Galicia. Dende o Grupo Popular defendemos os intereses do noso sector primario, tal e como fixemos sempre, por suposto estaremos ao seu lado neste asunto. Galicia sempre defendeu ante o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación a exigencia de salvagardas específicas para o sector primario, co obxectivo de que todo produto foráneo cumpra coas mesmas garantías e requisitos que, seguindo as normativas comunitarias, lle son exixibles aos nosos produtores para poder comercializar. Non se pode permitir unha competencia desleal que poña en perigo o futuro do sector. Neste sentido, nos últimos días estamos escoitando con preocupación algunhas declaracións do lado do Mercosur que xeran dúbidas sobre a implantación das cláusulas de salvagarda incorporadas para o sector primario dentro do acordo. Cláusulas que debería defender con máis firmeza o Goberno de España, dado que son unha liña vermella para chegar a poñer en marcha o seu desenvolvemento. A maiores, se finalmente entra en vigor este acordo, é fundamental extremar os controis de fronteira que debe realizar o Goberno central. A maiores disto, outra preocupación de gandeiros e agricultores que tamén compartimos é as peticións de simplificación e reducción de burocracia arredor da política agraria común, especialmente agora que está en proceso de debate a aprobación o novo marco financiero plurianual 2028-2034. É imprescindible que Europa se dote dunha PAC forte, con fondos suficientes e diferenciados, posto que esta será a maneira de apostar polo relevo xeracional e o desenvolvemento rural en todos os Estados membros, especialmente relevante nunha comunidade como a nosa. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Popular de Miño propón ao Pleno os seguintes acordos. Dirixirse ao Goberno de España e trasladarlle as seguintes demandas. Manifestar públicamente o seu rexeitamento a calquera proposta que implique unha reducción sustancial dos fondos europeos destinados ao sector agrícola e gandeiro no próximo marco financiero plurianual 2028-2034. Defender no seo do Consello da Unión Europea o mantemento dun orzamento específico e suficiente con recursos equivalentes e homologables á actual política agraria común e aos fondos FEAGA e FEADER, de forma que se garanta a competitividade, modernización e viabilidade futura do sector. Solicitar o anticipo de parte correspondente a España dos 45.000 millóns anuais propostos pola Unión Europea para dirixiros directamente ao sector primario, e ao mesmo tempo destinar á PAC o orzamento denominado Obxectivo Rural, é dicir, o 10% da dotación do Fondo Nacional asignado. Protexer ao sector primario defendendo como cuestión imprescindible as cláusulas de salvagarda no Acordo de Libre Comercio entre a Unión Europea e Mercosur e garantir e intensificar os controis de fronteira co fin que dos produtos agroalimentarios de terceiros países que pretendan comercializarse no mercado comunitario cumpran os mesmos estándares que os exixidos na Unión Europea. Solicitar ante a Unión Europea non activación provisional do citado acordo mentras non haxa garantías para o agro e certezas de que se aprobará o regulamento das cláusulas de salvagarda, o reforzo dos controis ou a reducción das exixencias actuais para os produtores. Moi ben, moitas gracias. Unha intervención? Sí. Vamos a ver, o Partido Popular que dice que trae unha moción xenérica, non trae unha moción xenérica, trae unha moción de política electoral nacional que
que nada ten que ver nin nada debería traerse ao Concello de Miño cando se lle está pedindo ao Goberno de España que traslade determinadas demandas á Comunidade Europea. Vamos a ver, non sei, vamos a ver, primeiro o consideran esencial para crear empleo, dinamizar a economía rural ou defender o sector, pero tamén están utilizando a guerra do campo como unha ferramenta electoral, acusando ao goberno de bloquear medidas claves e de impoñer normativas comunitarias excesivas que asfixian os agricultores. Este elemento que vostedes están expoñendo é falso, porque as reivindicacións específicas exixen que no acordo de Mercosur que se acepta o acordo se se cumplen estritos principios de reciprocidade e salvaguarda para o campo e de respecto da PAC, da Política Agraria Común, que se modifique os orzamentos e as condicións da política. O Ministro de Agricultura, a través do Ministerio, que é Luís Planas, estableceron os acordos comerciales como vía, xa que incluído o de Mercosur, como ferramenta necesaria para estabilizar e diversificar o mercado agroalimentario buscando salvaguardar o campo. Tamén se apostou por a transición ecolóxica do campo, cumplindo cos estándares da Unión Europea. E por outro lado, respecto ás reivindicacións e ás tratoradas que hubo en febreiro do ano 26, abríronse mesas de diálogo para axustar a normativa sin frear a política de sostenibilidade. Vamos a ver, o Goberno de España, o que é no Ministerio, no que é Madrid, no que é o noso goberno e o que é o ministro Luís Planas, prácticamente todas as medidas que demandou este sector foron atendidas e foron tidos en conta. Hai que recordar as axudas extraordinarias que se proporcionaron por un importe superior a 4.000 millóns de euros, que incluían axudas directas a agricultores e gandeiros, medidas fiscales, sociales, financieras, rebaixas no IRPF, no IBI rústico, préstamos bonificados, devolución do imposto de gasóleo agrícola, aplazamento, reduccións de cuotas, ademais de subvencións para seguros agrarios. Pero que realmente esta reivindicación que está facendo o Partido Popular respecto da defensa do sector primario é un acordo que se toma na Comisión Europea, cas decisións do Comisario Europeo, que é Christophe Hansen, que é do Partido Popular, e co que están de acordo en Europa, e ademais foron os impulsores desta política agraria común, o cual choca que ahora se reivindica e se lle pide que a través do Ministerio se mande a Europa. Como ben sabemos, a política agraria europea non se decide en Madrid, sino que se decide en Europa. Non é o Ministerio de Agricultura. É unha cuestión que se trata nos diferentes organismos onde o Partido Popular Europeo ten a maioría. E, ademais, a delegación española da formación popular é a máis numerosa. Polo tanto, decide. Entonces, realmente, que pasa? Que é máis fácil pedilo porque están facendo política electoral de cara a unhas eleccións xerais do señor Feijóo, porque realmente non ten sentido que se presenten demandas a través do Goberno de España para que se trasladen a Europa cando teñen un comisario que lle están pedindo unhas medidas concretas que ademais se está apoiando e onde teñen maioría. Entonces, en Europa apoian estas medidas e as rexeitan dentro do país con actitud hipócrita. A vostedes realmente esta moción é unha moción electoralista que non ten sentido ningún e, lóxicamente, vamos a votar en contra porque todo o que defenden non é certo. Ustedes en Europa teñen unha maioría neste aspecto e ademais están defendendo, están impulsando, están apoiando desde fai tempo. Entonces, vamos a votar en contra porque realmente non se debería traer ao Concello de Miño este tipo de maniqueos que vos manda o goberno do Partido Popular ou que vos los mandan desde Madrid cando realmente non están ni ben documentadas e ademais son hipócritas. Votaremos en contra. Bueno, un matiz, o goberno do Partido Popular todavía non, será a dirección do Partido Popular. O Partido Popular, pode ser o goberno do Partido Popular. Pedías a palabra a ti, Alberto. Sí, bueno, sí que é certo que poderíamos dicir que compartimos parte do fondo, sempre con matices do espírito desta moción, máis alá diso, na exposición de motivos, pois, bueno, moitas veces o que non se quere dicir ou que é incómodo, pois se obvia, como se aquí non pasase nada, tiramos pa diante a ver se cuela. Porque, bueno, esta moción que presenta o Partido Popular, penso que vou repetir na seguinte tamén que presentan, é un intento de salvar os mobles, porque sí que é certo que esta decisión non pasa polo goberno do Estado, pasa polo Parlamento Europeo e está escrita por integrantes da Comisión Europea, que para, sobre todo, penso eu,
que esta moción, cando digo que ven a intentar salvar os móviles do Partido Popular, por estas protestas que van fiadas sobre todo ao acordo co Mercosur. E hai que lembrar que esta proposta foi impulsada polo Partido Popular Europeo, pola propia Comisión, que tamén hai que lembrar que, ademais dos populares, están os socialdemócratas e liberais. Entón, bueno, eu, polo menos, máis alá de intentar facerse unha emenda á totalidade, pois tamén estaría ben asumir culpas. Dito iso, claro, só no primeiro parágrafo desta moción, cando di que defenden os intereses do noso sector primario, pois a mellor forma de facelo é facendo, e non só dicindo, porque está moi ben, porque sei que aquí é certo que neste pleno se traen mocións que sobrepasan completamente as competencias e as fronteiras administrativas do Concello de Miño, pero, bueno, sempre está ben dar ese debate político. O problema é que, bueno, podería ter sentido que neste caso o BNG presentase unha moción a este respecto. Que o faga o Partido Popular, que quen decidiu tirar para diante con estas medidas, é complicado de comprar. Entón, como dicía, hai que xulgar as persoas e as organizacións políticas non só polo que din, senón polo que fan. Polo tanto, o Partido Popular di defender os intereses do noso sector primario e o que fan é legislar na contra. E como sempre, sempre hai alguén a quen botarlle a culpa. Bueno, o tiro máis fácil é ao goberno do Estado, que eu penso que non peco de ser defensor ou simpatizar en exceso co goberno do PSOE e Sumar, pero, bueno, aquí, pois, hai que dicir que non teñen a culpa, nada máis. Moitas gracias, Fátima. Bueno, sí que é verdade que o debate excede a competencia municipal, pero tamén é verdade que Miño hai xente que vive do sector primario, é xente que vai se ver afectada por estas medidas. Máis aló de que se goberna, se non goberna, eu penso que o máximo representante a nivel agricultura do goberno de España é o ministro de Agricultura, que é o que ten que velar polos intereses dos agricultores e máis dos gandeiros, que non se está vendo. Eso é claro. E aquí debátese para protexer o noso sector primario, para protexer a xente que vive del. E o que non é xusto que se vaya a decretar unha norma que poña por riba con moitas máis facilidades de produción e moitas máis facilidades a que non está cumprindo todos os requisitos que está impoñendo a Unión Europea aos nosos agricultores e gandeiros. Que máis alá o queredes levar a un ámbito político e demais, paréceme perfecto, pero que o Partido Popular de Miño o que pretende é defender o sector primario. E iso é polo que se trouxo esta moción aquí, máis alá de aspectos políticos. Si, veña, unha... Bueno, vou ser breve, non me quero reiterar. Pretender que con isto estades defendendo o sector primario de Miño, a verdad é que ten mérito, ten moito mérito, porque realmente o Ministerio de Agricultura sí está defendendo o sector primario, o Ministerio, pero realmente o Partido Popular foi impulsor das medidas agrarias que están tomando no país. É dicir que isto non é política, todo é política, porque a política decide a vida da xente. Todos decidimos o que queremos pos veciños, e o que non queremos, e todo iso é política. Eso fais a través de medidas e de normativas. Entonces, decir que isto que estades impulsando en Europa, que o estades impulsando vos a través do vosso comisario político e de que o Partido Popular incluso meteu presión e vir aquí a decir que isto lle afecta aos veciños de Miño é que de verdad que de risa estades facendo política electoral para as eleccións xerais e non veñades con tonterías porque realmente é inasumible. A política decide a vida de todo Dios, porque a política é todo, desde ter auga non tela, ou desde ter calefacción ou non a ter, ou de ter servicios básicos ou non telos. Pero esta moción, home, sabédelo perfectamente, que está decidida en Europa a través do Partido Popular. Moi ben, gracias. Outra, alguna, sí.
Sí, moi breve. Se o Partido Popular está encontrado neste caso, porque estamos centrando o debate, penso moi acertadamente, do Tratado do Mercosur, pois que vai ao Parlamento Europeo e así noutro, o sea, o que de para atrás ou que así noutro tipo de convenio. Tiveron a oportunidade tamén, recentemente, que foi a votación ao Parlamento Europeo, de elevar esta cuestión do Tratado do Mercosur ao Tribunal de Xustiza Europeo a ver, para saber ou dilucidar se era compatible co resto de tratados, e é certo que tanto socialdemócratas como populares houve división e non houve non houve uniformidade de voto, e o Partido Popular votou en contra desa proposta. Entón, a ver, tropezar unha vez vale, pero dúas, pois igual ensina un patrón, e aquí o que estamos vendo é que o Partido Popular está de acordo con este tratado. Entón, pois, emendas, pois, onde toquen. Bueno, entón vamos a votar a moción. Votos a favor da moción, a favor. 4 votos a favor. Votos en contra da moción. Abstencións, unha abstención. Vale, pois queda rexeitada entón por maioría absoluta. Pasamos a seguinte, un segundiño, Fátima. O sea, son... Sí. Pasamos á seguinte moción, que é a da frota literal. Sí. Pois vamos a votar a urxencia da moción. Votos a favor da urxencia da moción. Se aproba por unanimidade. Entón, Fátima, si queres. Ben, o coñecido como Regulamento de Control Pesqueiro, Regulamento CE número 1224/2009 modificado polo Regulamento UE 2023/2842, establece novas obrigas en materia de seguimento, notificación electrónica, localización e trazabilidade digital da actividade da frota, plenamente exixibles dende o pasado 10 de xaneiro de 2026. O novo distrito marco normativo está a xerar gran malestar, especialmente entre a frota pesqueira artesanal que opera no litoral e zonas máis próximas á costa, xa que introduce obrigas desproporcionadas que non atenden á realidade e características da actividade que desenvolve este sector. A falta de preparación, planificación e adaptación normativa, administrativa e tecnolóxica por parte do Goberno de España, máis en particular do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, deriva en graves consecuencias, tales como que numerosas embarcacións de pequena eslora non dispoñan dos equipamentos electrónicos necesarios para cumprir as novas obrigas, que unha parte significativa do sector quede exposta a sancións por incumprimentos derivados non dunha mala praxe profesional, senón de inexistencia de medios axeitados, que se produza un colapso administrativo pola implantación precipitada de sistemas digitais complexos, que as comunidades pesqueiras máis vulnerables sufran os maiores impactos ao non poder asumir nin os custos nin as dificultades técnicas da adaptación. Estas circunstancias supoñen un risco real para a continuidade da actividade da nosa frota pesqueira, para a seguridade xurídica do sector e para a igualdade competitiva respecto das frotas de outros Estados membros que se adaptaron ás novas obrigas. Entre os aspectos que máis preocupación están a xerar no sector pesqueiro galego destacan entre outros os seguintes: a implantación do sistema de seguimento electrónico ERS, Diario Electrónico de Bordo, que para todos os buques de eslora igual ou superior a 12 metros. No caso dos buques de menos de 12 metros, a súa aplicación é progresiva, podendo o Estado membro atrasala ata 2028. Se justifica a inexistencia de dispositivos axeitados para embarcacións de pequena eslora. O rexistro electrónico de capturas, caderno digital de pesca, obrigatorio para os buques de máis de 12 metros e condicionado nos de menos de 12 metros á disponibilidade de medios técnicos determinados polo Estado membro. A notificación previa de entrada en porto, incluído o aviso previo para o desembarque, cun prazo que pode oscilar entre 1 e 4 horas segundo o tipo de pesqueira e de porto. Esta obriga afecta a todos os buques de máis de 12 metros e no caso dos de menos de 12 metros, cando leven capturas de especie con obriga de desembarque ou suxeitas a TACS.
A declaración de desembarque electrónica obrigatoria para os buques de máis de 12 metros e no caso dos de menos de 12 metros cando descarguen especies suxeitas a cota ou cando así o determine o Estado membro. A trazabilidade digital obrigatoria dende a primeira venda ata o destino final que obriga tamén as embarcacións de menos de 12 metros a facilitar información digital das capturas, o que supón unha dificultade engadida para pequenos barcos sen conectividade suficiente. A aposta do sistema CATS relativo á certificación digital das importacións fronte á pesca INDENER que debe estar plenamente operativo en xaneiro para evitar un colapso administrativo. O peso obrigatorio das capturas antes da primeira venda con posibles excepcións para buques menores de 12 metros segundo a especie e o destino de comercialización. O reforzo de control da pesca recreativa mediante registro de declaración electrónica para as especies suxeitas a TAX ou con obriga de desembarque, especialmente atún vermello, peixe espada e túnidos tropicais con impacto directo nas cofradías e nas comunidades costeiras galegas onde conviven a pesca profesional e a recreativa. Con todo, hai unha realidade que os actuais responsables ministeriais e do Goberno de España parecen ocultar ou polo menos non están aproveitando nos seus xustos termos, como é o feito de que o propio Regulamento Europeo prevé a necesidade de aplicar as novas obrigacións de forma proporcionada, permitindo aos Estados membros da Unión Europea, entre eles o Reino de España, introducir flexibilidades cando iso non comprometa a eficacia do control. No noso país unha parte moi significativa da frota opera no litoral, en zonas moi próximas á costa, con mareas de curta duración e desembarques frecuentes nos mesmos portos. Requeriría desta flexibilización das obrigas. Así mesmo, a frota artesanal caracterízase por ser multiespecífica, capturando un elevado número de especies en cantidades reducidas, moitas delas en relevancia dende o punto de vista de xestión de cotas ou do impacto biolóxico. Ningunha destas características serviu para que o Goberno de España adoptase medidas de adaptación ou flexibilización das novas obrigas, pese a que a normativa europea así o permite. Compre, en consecuencia, evitar que se consoliden factores que dificulten aínda máis e xa de por sí difícil a actividade pesqueira da frota galega ou que xere unha carga administrativa desproporcionada para este segmento da frota, sen que iso achegue un valor engadido significativo ao control pesqueiro. Esta situación afecta negativamente a viabilidade económica das distintas pesqueiras, a seguridade no mar e o mantemento do tecido social e produtivo das nosas zonas costeiras. Convén lembrar, ademais, que tanto as Cortes Xerais como o Parlamento de Galicia, diversos concellos, cofradías e múltiples organizacións pesqueiras xa trasladaron esta mesma demanda, requerindo ao Goberno de España a analizar e impulsar as medidas de flexibilización, exencións e simplificacións xa previstas no regulamento. Iniciativas que contaron co respaldo maioritario dos grupos políticos, incluído curiosamente do Grupo Socialista, que forma parte do mesmo Goberno de España, que permanece pasivo ante as demandas do sector. De feito, a pesar de devandito mandato, ata a data non se produciu ningún avance efectivo nin se adotaron medidas concretas para trasladar á práctica as posibilidades de adaptación que ofrece a normativa europea, manténdose unha aplicación ríxida do réxime de control que o propio regulamento permite modular. Por todo iso, resulta necesario reiterar esta demanda instando ao Goberno de España a abandonar a súa posición de pasividade e oídos xordos ante as demandas do sector e requerirlle con total contundencia que faga uso efectivo das posibilidades que ofrece a normativa europea para aplicar un réxime de control máis flexible e adaptado á realidade operativa da frota litoral e artesanal, contribuindo así á súa sustentabilidade económica e social e ao cumprimento equilibrado dos obxectivos da política pesqueira común. Polo exposto, solicitamos a adopción do seguinte acordo. O Pleno da Corporación Municipal de Miño insta ao Goberno de España a aplicar a flexibilidade prevista no Regulamento Europeo de Control de Pesca en materia de notificación previa de chegada ao porto, excluindo do prazo de preaviso a aqueles buques pesqueiros que operan habitualmente en zonas próximas á costa do litoral español, sempre que non se vexa afectada a capacidade de control e inspección. Establecer para a frota artesanal multiespecífica que opera no litoral un réxime simplificado do rexistro de capturas que permita excluir da obrigación de consignación individualizada daquelas especies cuxa captura sexa inferior a un limiar mínimo, como 50 kg por marea, sen prexuízo do rexistro completo das especies principais. Definir criterios obxectivos e transparentes, tipo de frota, proximidade ao porto, duración da marea, carácter multiespecífico da pesqueira para a aplicación destas medidas de flexibilidade, garantindo en todo momento a rastrexabilidade global das capturas e o cumprimento da normativa de control. Impulsar no ámbito da Unión Europea unha interpretación armonizada ou unha adaptación normativa do réxime de control que teña en conta as especificidades da pesca artesanal multiespecífica, evitando cargas administrativas desproporcionadas e favorecendo a sustentabilidade social e económica do sector. Facer un análise que detalla a situación real do sector pesqueiro respecto ao grado de implantación dos sistemas electrónicos de seguimento, notificación e trazabilidade exixidos polo Regulamento Europeo de Control de Pesca, identificando de maneira específica os segmentos da frota, especialmente a pesca costeira artesanal que non está en condicións de cumprir as novas obrigas. Así mesmo, darase conta do presente acordo ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, aos grupos parlamentarios con representación nas Cortes Xerais e no Parlamento de Galicia. Muy bien.
Moitas gracias. Alguna intervención? É certo, vamos a ver, respecto desto, esta é unha moción similar á anterior, ainda que ven con retraso, é dicir, que vola pasaron antes de que entrar en vigor, en todo caso antes de finales de xaneiro deste ano, porque respecto ás medidas de flexibilización que estades a pedir, o Goberno anunciou, é dicir, a finales de xaneiro, este 19 de xaneiro de 2026, o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación e o sector pesqueiro chegaron a un acordo para introducir flexibilidades na aplicación do Reglamento Europeo de Control Pesqueira, co obxectivo de facilitar o cumprimento sin menoscabar as labores de inspección. Comprometeuse a implementar máximas de tolerancia, criterios de flexibilidade que eviten sancións desproporcionadas por erros de carácter formal, especialmente no pesaxe a bordo daquelas especies superiores a 50 kilos, os preavisos de chegada a porto. Tamén fixose a xestión en Bruselas recabando apoios xunto con outros Estados membros, non só España, na Comisión Europea para modificar ou adaptar a normativa de modo que se axuste mellor á realidade da flota española, especialmente na pesca artesanal, como decides, e tamén a que se modificar o Reglamento Europeo se usen marxes de maniobra disponibles para que a aplicación sexa progresiva e non supoña un varapalo para o sector. A Secretaría Xeral de Pesca tivo unha reunión con representantes da Federación Nacional de Cofradías de Pescadores e da Confederación Española de Pesca, na que se analizaron as preocupacións trasladadas pola flota e como resultado do encontro as partes acordaron unha serie de actuacións urxentes para compatibilizar o control pesqueiro coa realidade diaria do traballo no mar. En relación ca anotación de capturas por especies de kilo cero, cando sexan inferiores a 50 kilos, a Secretaría adoptará a resolución pola que os erros ou as omisións na estimación destas cantidades no diario a bordo non sexan unha infracción, sempre que a declaración de desembarque recolla correctamente as cantidades por especie. E tamén se darán instruccións específicas aos servicios de inspección e control para a aplicación da medida. De forma paralela, solicitouse a Comisión Europea unha proposta de modificación do regulamento de control para que os erros en anotacións inferiores a 50 kilos por especie non se consideren incumplimientos. E mientras se tramita este cambio, pedirás á Comisión de Modificación do anexo cuarto do Regulamento 2023-2842 mediante un acto delegado para que estes erros non sean calificados como infracción grave. Estas cuestións leváronse como puntos varios no Consello de Ministros de Agricultura e Pesca da Unión Europea celebrado o 26 de xaneiro en Bruselas. En canto á anotación de capturas, a resolución establece que esta obligación se considera cumplida cando a información se facilita ao menos unha vez ao día antes de entrada a porto ou en lugar de desembarque, flexibilizando así o disposto no artigo 14.2g do reglamento. Respecto á notificación previa, tamén se fixará a través da Secretaría Xeral que se realice no momento en que o buque poña rumbo a porto, o que permitirá plazos máis breves que as 4 horas establecidas con carácter xeral na normativa. Durante a reunión o sector pesqueiro expresou o compromiso de colaborar para aplicar estas medidas e acordouse a celebración de novos encontros para valorar como vai a execución das medidas e a súa eficacia práctica. En resumen, inda que o Partido Popular exixe unha maior proactividade acusa ao Goberno de inacción, a verdade é que estas medidas flexibilizadoras xa se están facendo e xa se están cumplindo, por iso digo que ven con retraso. Hai un dobre discurso, o Partido Popular, volvo a decir, apoiou esta normativa de control na Unión Europea que agora está criticando no país, pero é máis, por iso digo que ven con retraso, porque a Xunta de Galicia, a través de Alfonso Rueda, valorou estes días positivamente a actuación do Goberno, pero dixo que lle faltaron reflexos para adaptala e para flexibilizala, e di que ademais estas medidas adotáronse gracias á presión do Partido Popular, o sea que é de chiste todo isto que traen ustedes aquí, e ademais a presión das cofradías, da pesca e demais. É dicir, se se toman as medidas, tómanse porque a presión ao Partido Popular ou por as protestas que hubo. E claro, o que trouxeron aquí, isto enviármoslo antes de xaneiro, porque senón non ten sentido, porque xa hai acordos, estas medidas de flexibilidade, e o propio Alfonso Rueda dice que sí, pero que nos faltaron reflejos. Bueno, que lle vamos facer, pero vamos votar en contra. Gracias, Emma. Alberto.
Sí, vou intentar non repetirme, cambiar, dicir, pois eso, ponemos cousas diferentes para que non pareza o mesmo. Vamos a ver, xa por puntualizar a primeira parte, sí que é certo que, bueno, se por poñer a data creo que foi o 20 de xaneiro cando enviou, bueno, non só se reuniu fixo ese acordo, senón cando trasladou. A ver, o bo que tengo, bueno, non sei sei dicir que o bo, pero bueno, vou para adelante. O bo que ten o Partido Popular é que non é que pode dicir unha cousa e a contraria á vez, que tamén, como vimos co presidente Rueda cando estivo de xira polas Américas na República do Uruguai dicindo que o acordo do Mercosur era moi beneficioso para Galiza, e unha vez que chegou a Compostela cambiou radicalmente o discurso, pero bueno, parece que non só iso, senón que para non equivocarse di unha cousa e a contraria, e así malo será que por descarte non acerte. E neste caso volvo a repetir que parte da exposición de motivos poderíamos, neste caso, poderíamos compartila tamén con matices. O problema é que non só que o comisario fose ou non da súa corda, senón que en declaracións dun eurodiputado do Partido Popular de Pontevedra, o señor Millán Mon, vou parafrasalo, pero bueno, veu a dicir unha cousa parecida, de que como bo galego fixo valer os intereses da frota galega e que estivo, pois eso, no día a día da redacción desta norma. Pois eu teño que dicir que menos mal que estivo presente, porque se non chega a estar igual era aínda peor, pero volvo a dicir, se queren facer, fagan, teñen os votos suficientes ou o peso suficiente no Parlamento Europeo para modificar unha lei. O que pasa é que non queren neste momento modificar esta norma, como no seu día tampouco querían gobernar o Estado. Entón, mentres non cambien de opinión, tampouco lle podemos facer moito. Penso que non votaremos a favor, tampouco en contra, xa digo, porque compartimos o fondo, non as formas, tamén para que logo non nos intenten achacar que o BNG se pon en contra tanto do sector agrogandeiro como do pesqueiro, porque é mentira. Para eso está a hemeroteca e todas as iniciativas que levou o BNG tanto no Parlamento Galego como nas Cortes do Estado no Parlamento Europeo, e quen queira revisar, há unha ferramenta moi útil que é Google. A xente tamén tira máis de ChatGPT, pero bueno, preguntar a quen queira e seguramente que lle den respostas da posición do BNG. O Partido Popular, depende do día. Gracias, Alberto. Fátima. Ben, si, tes razón, a moción chegoume en xaneiro ao correo, pero foi presentada con intencionalidade, porque o que hai é un compromiso do Ministerio. E se temos un especialista en cambios de opinión, ese é o señor Pedro Sánchez e o seu goberno. E daquela, o que queremos facer é que se pida desde o Concello de Miño que esas medidas teñan unha concreción legislativa. Se hai que adaptar o regulamento, pois que o fagan. Non compromisos a posteriori, sempre tarde. E que máis, non sabemos cando se van a aprobar. En canto ao bloque, xa sabemos que sempre defenden a Galicia, por iso xa temos a competencia na AP9, que penso lle diron a presidencia a Pedro Sánchez, E nada, pero cando o goberno de Galicia, dirixido polo Partido Popular cunha maioría absoluta, fai propostas para protexer a Galicia, o bloque sempre está en contra. Daquela non sabemos moi ben como a defenden. Pero en todo caso, nós trouxemos esta moción con intencionalidade para defender o sector pesqueiro e para que se aproben as medidas de flexibilización que require a regulación europea. Bueno, moitas gracias. Bueno, eu reitero no dito, non me vou estender máis. Vamos a ver, si está con retraso, a mí dame igual a intención que tuveras, pero realmente ven con retraso porque as medidas están aplicadas e o propio Rueda dice que faltaron reflejos. Pois é que realmente facer populismo desto, a verdade que non ten sentido. Vale, algunha intervención máis? Bueno, pois vamos a votar. Votos a favor, 4 votos a favor, votos en contra, 7 votos en contra, abstencións, 1 abstención. Bueno, pois queda rexeitada por maioría
E temos unha terceira moción que é relativa á renovación do firme das estradas de titularidade municipal. Antes de debatila, vamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia. Apróbase por unanimidade. Entón, Fátima, si queres. Ben, dun tempo a esta parte é máis que evidente o grave deterioro que están a sufrir as estradas. O mal tempo destes meses, sumado á falta de mantemento das mesmas, leva a unha situación que resulta insostible. No propio centro do pobo, a estrada da praia presenta fochancas continuas, algunha delas de gran tamaño, que non só son susceptibles de provocar danos nos vehículos, senón que ademais supoñen un perigo para a seguridade vial. Mais a situación non se limita a este lugar. En cada unha das parroquias do concello a situación repítese. Callobre, Bemantes, Leiro, Viadeiro, Carantoña, Bañobre, Perve, San Xoán, Costa Miño, non hai rincón do municipio que se libre das fochancas e do abandono de estradas e beirarrúas. Durante os últimos anos, a actuación municipal nas estradas da súa titularidade é dun abandono absoluto. Unhas poucas melloras con fondos da Deputación que se fan sen previsión e sen criterio. Asfáltanse pequenos tramos cando o resto do camiño segue deteriorándose, polo que non se revirta a degradación, senón que se fan pequenos parches. Pero máis graves son outras zonas nas que non se arranxa nada. Vanse facendo pequenas actuacións para tapar as fochancas máis grandes, botando un pequeno parche de asfalto que en poucos meses volve a abrirse. O mal estado das estradas non só é unha cuestión de comodidade, é unha cuestión de seguridade, pero ademais afecta ao peto dos nosos veciños, xa que os defectos provocan un maior desgaste de rodas e sendo que algunhas destas fochancas acadan un tamaño que poden chegar a provocar un dano moito máis grave nos vehículos. Esta situación debe revertirse, non estamos a falar de que se arranxe nun mes nin en dous, pero é preciso que o Goberno municipal elabore un plan para mellorar as condicións das estradas municipais de maneira progresiva. Por todo o exposto, o Grupo Popular no Concello de Miño presenta a seguinte proposta de acordos. Instar ao Goberno municipal a elaborar un plan de actuación para a mellora das estradas de titularidade municipal do Concello de Miño, renovar na súa integridade o firme das estradas municipais mediante actuacións progresivas, incluir nos presupostos municipais partidas asignadas a actuacións concretas de mellora das estradas municipais, facultar á alcaldía a tomar cantas medidas foran necesarias para cumprir estes acordos. Moi ben. Alguna intervención? Vamos a ver, primeiro, diante do argumentario que exposa aí Fátima, o que nós non podemos consentir é que digas que as obras que se fixeron con fondos da Diputación se fan sin previsión e sin criterio, porque todas as obras que se fan neste Concello, máis se son fondos da Diputación, fanse cun proxecto e ademais pasan uns controles bastante estrictos e a veces con moitos requerimentos e difíciles de acadar. Por lo tanto, me parece unha cuestión que cando fagades unha moción non a fagades así a barrunto, así como can escribe calquera cousa, porque isto casi nos está desacusando un delito, e a verdad, sinceramente, sabedes que non é certo, e se o fora, faría desa denuncia correspondiente, non? Porque non se poden dicir así alegremente que se fai sin previsión e sin criterio máis cando son con fondos da Diputación. Por outro lado, o plan de actuación de estradas de titularidade municipal progresiva, é certo, porque mentre asfaltas un camiño igual non podes asfaltar outro, ou igual sí, porque igual son distintas empresas, ese plan existe e ademais acabamos de anunciar. Eu vou vos decir, solo no 2024 e no 2025, é dicir, camiños que se asfaltaron, evidentemente, que non se pode dicir que está todo, vamos, todo feito un desastre, é dicir que desde que estamos nós aquí, prácticamente non andamos por o pueblo. Home, non é certo, non é certo, é falso. É sabédelo. O que pasa que, bueno, estades na vosa función e témolo que entender. Hai proxectos para Callobre, hai proxectos para Bemantes, camiños de Carantoña, bueno, eu podía dicir o número de camiños, que agora temos limitado de camiños, os que se fixeron, máis de 20 e tantos camiños ou 30 e tantos camiños, e despois todos os proxectos que ademais acabamos de anunciar aquí no plan de renovación de vías e parques infantis que sacamos estes días, donde van todos os camiños que eu podía volos ler, é dicir, vamos a ver Carantoña, Castro, Leiro, Bemantes, na Sapeira, os tramos da Nacional 6, Leiro, Ponte Baixoi, Lugar de Bra, Bemantes, Miño, bueno, teño o número dos camiños, o que pasa que aquí se non os temos visualizados tampouco a xente sabe cales son, no Currás, nas parcelas no Lugar da Torre, tras Bodega Chao, camiños de Leiro e parcelas agrícolas do Lugar da Costa, Rúa Real con cruce da Estrada da Praia,
que a Rúa Real, bueno, a de cartos que se invertiron na Rúa Real. Tamén hai o proxecto do Camiño Real que está aí arriba, o proxecto que creo que falamos outro día nunha comisión de separación de pulgares da Rúa da Igrexa, o proxecto da Plaza da Fonte, que está feito, que despois hai unha pregunta que fai o BNG que pasou con ese proxecto. Ese proxecto foi cun pos da Diputación. Pero iso contéstalo despois. Sí, bueno, vale. Exactamente. E despois as estradas, que creo que tamén o falamos, que hai un primeiro tramo de estradas. Non podemos pavimentar a estrada da praia porque as aceras, as beirarrúas, son un auténtico desastre. Porque hai un proxecto hasta abaixo, hasta a playa, porque esas aceras son estreitas, sobre todo a altura do Parque da Rúa, teñen unha farola no medio, entón iso é intransitable. Entonces esas aceras teñense que anchar e despois habrá que asfaltar por tramos. E despois o tema do bulevar. O tema do bulevar, pois, vistes estes días unha noticia, non? O tema do bulevar aquí, xa vistes que esta foi unha obra faraónica moi ben feita, con aceras moi anchas e viales moi estreitos, e que se están reventando por todos os lados. Non falemos do aparcamiento do Parchís. E que ademais saliu ahora en prensa que quedaba exonerada Espina. Isto está recorrido no Tribunal Supremo, vamos a ver en que queda, pero é certo que todo o bulevar, desde unha rotonda hasta a outra, hai unha reclamación de algo máis de 600.000 euros de defectos de execución desta obra. Nós non estábamos aquí, pero é certo que a vos molesta moito que falemos de herencias recibidas, pero isto tamén é unha herencia recibida. Entonces, sí que é certo que temos pensado acondicionala, porque realmente o que estamos reclamando son cartos e podemos facelo. Respecto ao Parchís non, porque o que pedimos é, bueno, todo o deterioro é ben visible, as filtracións de auga, a falta de impermeabilización que ten, as deficiencias de execución que ten a obra, a parte do sitio como se escolleu, que escolleuse ao revés, e todo iso que se fixo, bueno, pois aí sí que é certo que podemos facer pequenos apaños, pero bueno, de entrada, como está a su judicio, non podemos tocar, pero o resto sí, o que temos pensado pavimentar. Entón, home, vamos votar en contra porque xo estamos facendo e xo incluímos nos presupuestos, claro que sí, nos orzamentos, a parte de para obras, claro que va incluída nos presupuestos, faltaría máis, claro que van viales. Moi ben, Alberto. Sí, sí que é certo que bueno, houve un pouco de spoiler alá por novembro de 2024 cando houve esa gran modificación de crédito onde ia o grosso dos viais e parques a amañar neste anuncio, neste plan de renovación. Entendo eso, que sendo as contías que sobrepasaban os contratos menores, pois claro, licitación, bueno, o proceso é lento, sempre máis lento do que a un lle podería gustar, pero bueno, van chegando. Non porque non sexa, que entendemos que é necesario completamente, porque así tamén creo que se reflexou no sentido de votación por aquela altura. Sí que, a ver, eu penso que calquera nun goberno municipal, se non tivese que pagar as facturas unha vez feita a obra, pois estaría asfaltando camiños e amañando beirarrúas. É certo que É certo que no pleno pasado nos o que traíamos a debate non era asfaltar todos os viais, senón facer pequenas labores de mantemento ali onde fose necesarios, porque entendendo que era unha cuestión xa de responsabilidade económica e eficiencia dos recursos, pois atender máis ao concreto en vez de botar aglomerado, ali por onde pasabas, pois podo entender o fondo e o sentido desta moción, pero sí que é certo que desde o BNG pues non compartimos de todo, sobre todo atendendo a isto último, a cuestión de responsabilidade económica e racionalización dos recursos. Entendemos que, bueno, non entendemos, vemos, porque penso aquí que polo menos vamos conservando a vista, sí que é certo que en moitas vías do municipio pues pode haber tropiezos. Nos, desde o BNG, sí que insistimos, xa veremos despois que hai que facer eso, reparacións puntuais, e ali onde compre facer pues unha renovación completa, pues que se faga. Pero igual isto excede as capacidades económicas do Concello de Miño.
Entón, pues, eso, nos tampouco vemos por como está a posibilidade do voto favorável, mas insisto, sí que compartimos o fondo desta moción. Moi ben, Fátima. Ben, vamos a ver, sí que é verdade, vamos a ver, que se me entenda. Evidentemente os proxectos do POS levan un proxecto. Que pasa? Que houve moitas que se fixeron, non vou dicir todas porque non vou mirar unha por unha, pero moitas, non que nos asfaltou un camiño inteiro. Asfaltáronse certos metros dun camiño. E que corre? Que o que queda sen asfaltar estaba igual que o anterior. Igual sí. E daquela as fochancas siguen abrindo. E ao final vamos facendo parches nos camiños. Vamos facendo unha obra, depois vamos para outra parroquia, facemos outro trozo, depois vamos para outra, facemos outro trozo, e a sensación que dá cada vez que vas por unha parroquia é que isto é un desastre. Fochancas, parches mal postos, despois fochancas que se lle bota o aglomerado, porque son importantes, e con esta quero dicir unha que seguro que todos pasachedes por ela, como é a do Badén de Costa Miño, onde xa se botou o aglomerado, volveu a abrir, e ao final volviche a botar outra vez aglomerado, que vai volver a abrir, dentro de un mes volve a estar aberto. Ben, o que hai que facer é unha reparación total do firme. Parcheando non solucionamos nada. Xa estou dicindo, non estou dicindo que esta obra haya que restaurar os camiños do pueblo nun mes todos os camiños. Pero hai que empezar a plantexar que hai que empezar a facer un aglomerado consciente dos camiños do pobo e das parroquias. Porque que vas por algúns sitios e mete medo. Eu hasta fai pouco, ahora parcheáchedes tamén. Ali en Bañobre había unha fochanca que como foras pola noite meteras a roda, quedaba a roda. E máis, é que a estrada, cando se une coa da praia, aquelo é terrible. Daquela, que hai que facer unha reparación dos camiños é evidente, que un parcheado ou un armaño provisional non vai solucionar o problema, e máis, como estamos vendo este inverno duro, están abrindo todos. É algo que hai que facer, que dependemos dos recursos que ten o Concello, que dependemos de subvencións da Diputación, pero que hai que plantexarse que hai que facer unha restauración íntegra do firme dos camiños. Moi ben, pois moitas gracias. Bueno, pois eu quería comentar este tema, empezando, non sei por onde empezar, porque é un tema bastante extenso e non me quero estender demasiado. Mira, vou empezar por un detalle que acabas de comentar. No paso elevado que hai na entrada de Costamiño, o arreglo non é solamente parchear, nin solamente asfaltar. Por ali pasa unha tubería importante, xusto, según pasas o paso de cebra, que precisamente onde se levanta o asfalto, pasa unha tubería que non podes facer obra se non cambias a tubería. Esa é unha tubería general. Eso vos o descoñecedes. Entonces, claro, a veces a xente tamén descoñece as cousas e fala sin coñecemento. Entón, eso, hasta o de agora, o único que se pode facer foi remendar, porque precisamente polo tempo non se podía facer outra cousa máis que remendar. De feito, veríades que hai obras de asfaltados por distintos lugares que están paradas, como a carretera de Perves hasta o Carboeira, está parada porque veu mal tempo, desde finales de ano hasta agora está parada. Entón, esa é unha carretera que se vai asfaltar na súa totalidade. Hasta, o kilómetro cero desa carretera. A salida da carretera da estrada de Bañobre hacia a praia non é que xa un bache aí, é que aí os que van a asfaltar a carretera da praia segaron eso, cando fixeron a limpeza de cunetas para asfaltar, segaron eso para que quedara un trozo máis baixo, para que cando bote un aglomerado, empate un aglomerado co outro. O que pasa é que cando o segaron, facía bon tempo, tiñan previsto asfaltar, e como digo, parouse pola climatoloxía adversa que todos coñecemos, que non foi falta recordar a cantidad de temporais e choivas que houve nestes meses, non? Entón, con respecto a circunstancias a veces que decimos sin coñecemento, hai unha carretera principal en Miño, que é a carretera que vai desde a entrada de Miño, que pasa polas rúas Barrosa, Carreira e Raxel, que aló polo ano, diría 2006, 2007, esa carretera era unha estrada nacional. Era a estrada nacional 6, se vos acordades, había desviación, que era variante, Bueno,
Esa estrada, para que a asumira o Concello, o Ministerio ofreceu moitos miles de euros. Creo que superaba 1 millón de euros para que o Concello asumira esa estrada e con ese diñeiro se arreglara a estrada e se arreglaran os tramos mortos, chamamos tramos mortos, os tramos polos que non hai circulación, sea Ponte do Porco, que era ante a Nacional Sexta, sea na Ponte Baixoi, sea diante da SEAT, a antigua SEAT, sea por Leiro. Bueno, pois aí se dou unha cantidad ingente de diñeiro, unha cantidad elevada. Gobernaba o Partido Popular, por si non vos acordades, e ese diñeiro colleuse e non se fixo ningún gramo, ningún centímetro cuadrado de mellora desas estradas. Podedes ir a velas como están, creo que as vedes tamén, pero que eso tamén están polo pobo. Eses cartos gastáronse en facer un concello novo, en tirar por terceira vez este concello, gastáronse en facer este concello e máis en facer a obra faraónica do Boulevard. Polo tanto, a estrada, a que lle diron os cartos ao concello para que se arreglase, pois non se arreglou. Despois outra decisión magnífica e maravillosa, vamos, super rentable para o Concello, foi no ano 2015, cando o goberno do Partido Popular, que tamén gobernaba o Partido Popular na Diputación, foi tan hábil e tan inteligente que xusto antes da campaña electoral do 2015 lle pideu á Diputación que lle cedera a estrada da praia, desde o cruce hasta o quilómetro que agora é o cero, que antes o cero estaba aquí, agora o cero é na curva do Carboeira, ao pasar o Carboeira. Eso cedeu yo a Diputación, así ao Concello, a cambio da pavimentación, exclusivamente a cambio da pavimentación. As pavimentacións, como sabedes, pois teñen unha duración estimada de 10, 12, 15 anos, ou menos, incluso según o tránsito. Que ocorre? Que eso foi no 2015, se pavimentou en marzo-abril do 2015, xusto antes das eleccións. Foi unha medida totalmente electoralista, claro. Eu creo que iso non se lle escapa a ninguén, pero foi ruinosa para o Concello, porque agora o Concello ten que facerse cargo da renovación do asfalto de toda esa estrada. É verdade que o teremos que facer cos cartos escasos que temos, e gracias á Diputación, que ojalá pudiéramos decir o mismo da Xunta en este aspecto, porque da Xunta solamente recibimos nas subvencións que saca o AGADER, que é un organismo da comunidade autónoma. Solamente recibimos para un camiño anual, cando a Diputación, como todos sabedes, recibimos sobre 800.000 anuales que os dedicamos a distintos menesteres, tanto camiños como outros gastos e demais, que sabedes porque estades aquí nos plenos, esos temas os vedes nos plenos. Claro, eu quero dicir, agradezco agora públicamente, xa que estou no pleno, agradezco á Diputación ese esforzo que fai, e sobre todo ese esforzo obxectivo de reparto a través do plan de obras e servicios da Diputación, que fai un reparto de diñeiro aos concellos, independientemente de quen goberne. Fai un reparto obxectivo en función de número de habitantes, de kilómetros cuadrados, de esforzo fiscal, dunha cantidad de variables que son obxectivas. E, polo tanto, a cada concello un ano lle toca algo, outro ano lle toca un poquinho máis e tal, pero é para todos o reparto. Se reparten 50 millóns de euros entre os 93 concellos da provincia. Bien, a mí me gustaría ver que a Xunta fixera eso, porque eu non vexo ningún criterio obxectivo no reparto das subvencións da Xunta, ningún. Onte mesmo remataba o prazo para concurrir a unha subvención convocada pola Xunta, un organismo da Xunta, que era por concurrencia competitiva, é dicir, que se o prazo termina ás 9 da mañá, abre ás 9 da mañá, ti ás 9 un minuto, como non teñas presentado o proxecto, te quedas sin nada. É dicir, como é posible que haxa tantos concellos que presentan en un minuto, presentan tantas subvencións? A ver, eu creo que aí hai unha cuestión que sería de facerse mirar, non? Bueno, con respecto a eso, xa non quero entrar máis en ese tema, pero sí quero entrar en que me parece obvio, e calquer veciño da vila pode criticar, evidentemente, que hai camiños que están sin amañar, pero me gustaría tamén que algún veciño me dixera cantos amañaron nos anos anteriores, porque eu recordo no goberno, no mandato que foi o anterior, o precedente a que nos entráramos no goberno, do 15 ao 19, pois eu non recordo moitos camiños, creo que prácticamente moi escaso. Antes de ayer, estes días, fixemos público o plan de renovación de vías e parques infantiles que se vai a levar a cabo nestas próximas semanas. En Bemantes van o camiño de Quinta a Torre, un tramo en Ansimonde,
e a renovación do parque infantil, que está prácticamente, se o fostes ver, está prácticamente xa rematado. Fora un compromiso que adquiríramos aquí, Xus non lo pedira no seu momento, faláramos ca asociación de veciños tamén, e isto foi a través da Deputación Provincial. Xa sabedes que tuvo trámites bastante extensos, porque a veces, o decía moi ben Alberti, a veces os trámites son máis tediosos do que nos gustaría, pero é a administración. En Perves, a baixada a Fonte da Leira, de Pena de Baixo a Cruz, en Bollo, de Nigrofe a San Xoán, outro camiño que é un camiño bastante longo. En San Xoán, a Viña, a contorna da Igrexa, que estes dous xa están asfaltados, porque asfaltaron aí uns días que houve bon tempo. En Buiña, de Couto a Rego de Andel, e a renovación do parque infantil en Os Abellós, en Costa Miño. En Miño Sombreu está a mellora da Rúa Marismas, que o aprobastes aquí, polo tanto, eu creo que sois descoñecedores. Todos estes camiños os aprobamos aquí no pleno, sois descoñecedores, polo tanto, eso de que non existe un plan, home, non sei se lle chamamos plan, pero, bueno, aquí están, de algún lado saldrían. Despois hai un tramo no Camiño Real, que é aquí xusto aquí en riba, outro camiño que se chaman a Torre en Sombreu, o centro de día a AC160, que é na Rigueira, a AC160 e ramal en Sombreu, que é o que atravesa todo Sombreu, da baixo arriba ou da arriba a baixo, como queiredes, da AC160 a Etap, en Castro un en Currás en Bañobre, en Carantoña o da Sapeira, a Lameira aos Castros, fronte á Igrexa, entre Camiños a Chao do Monte, que é outro camiño bastante longo, en Callobre está un en Brea, outro en Vigo da Riba, outro en Vigo da Baixo, en Barbeita, en Cachufeira, a Graña ADP 0906 e tamén a renovación do parque infantil en Callobre. En Leiro, un que é o tramo único que hai, al incluído, que está ao cruceiro. Bueno, pero isto son os que se van a realizar agora, que por desgracia estes camiños, estas renovacións, se tiñan que haber feito, pois fai 2 meses, pero de feito creo que con algunha empresa, non sei se firmamos a prórroga, vamos a ter que firmar do plazo, non o sei, pero eso con esta climatoloxía tan adversa non se pode facer, entón vanse facer agora, e iso responde a unhas necesidades reais. Que ocorre? Que vos decides, non, que hai que asfaltar camiños enteiros, pero o camiño enteiro hasta onde? Porque os camiños están todos empatados con todos. Donde termina? No cruce, na curva, donde está mellor ou peor. Bueno, pois iso o determina un técnico. Nos contratamos un técnico que é un ingeniero de camiños, canales e portos, e o que fai ese tipo de proxectos. Nos, lóxicamente, lle marcamos unhas prioridades e, ademais, o que intentamos é marcar unhas prioridades que non sexan exclusivamente nunha parroquia ou en dúas. Intentamos que sexan camiños que, lóxicamente, afecten a todas as parroquias, porque todas as parroquias teñen os mesmos dereitos. E, ademais, porque temos que facer proxectos que para que teñan entidade suficiente para que as empresas lles resulte rentable vir a Miño. Unha empresa non che vean asfaltar un camiño por 5.000, 10.000 ou 15.000 euros que coste o camiño, é moi difícil que che veña unha empresa a facer eso. Por lo tanto, os proxectos teñen que ter unha certa entidade económica, que son 40, 50.000 euros, 60.000 euros, para que lle empecen a ser rentables as empresas a que veñan a asfaltar. E claro, para facer eso, tamén tens que intentar que os camiños estén máis ou menos os que van nun proxecto que teñan unha certa cercanía. A veces non tes esas posibilidades, porque a veces agotaches os desta cercanía, agotaches os desta outra cercanía, agotaches estos, e depois a veces che queda un proxecto onde vai un en Perves, e outro vai en San Xoán, e outro vai en Castro. Porque, bueno, porque é o que pasa. Que ocorre? Que ademais temos a ventaxa de que ao sacar moitos nun lote, como en este caso se sacan moitos camiños que van, creo que son 6 ou 7 proxectos, ao sacar todos estos se presentan distintas empresas e en uns gana unha empresa, en outros gana outra empresa, en outros gana outra empresa. Entón, bueno, normalmente as empresas tamén permite que despois, bueno, pois eles tamén teñan uns beneficios e, polo tanto, lóxicamente, pois tamén fagan ese esforzo inversor de vir a Miño a colaborar. Bueno, este é o plan que temos agora en marcha. E tamén, vos anuncio, porque xa vos o sabedes tamén, en este caso, temos, xa o dixen, a pavimentación da DP 4803, de Perves a Miño, pola estrada da Praia Grande, a pavimentación da Calle Real, da Rúa Real, que xa sabedes que foi arreglada 3 veces en mandatos anteriores a nós, polo que se ve, ningún desos arreglos foi suficiente, porque hai que volver a arreglar completa. Temos a pavimentación da Rúa da Igrexa,
que nesa obra vai a pavimentación e máis a separación de pluviales das fecales, porque ademais, por cuestións que non comprendo, as fecales e as pluviales iban polo mismo tubo. Temos a pavimentación da Rúa da Fonte, a mellora da Rúa da Fonte, temos a Plaza da Fonte, que creo que depois vamos a falar deso, temos proyectado un saneamento en Bollo, que se habilitaría saneamento para todas as casas que están en Bollo. Temos a cuberta da pista polideportiva Xarío, que tamén sabedes que é unha subvención que nos concedeu a Diputación, que está tamén en trámite, que supoño que no mes de marzo, polo que teño entendido, se vai a aprobar. Vamos a mellorar tamén a Rúa do Curro, aquí en Miño. Temos novas plazas de aparcamento exprés na Barrosa, en Carreira e Rasel, para intentar mellorar as zonas de aparcamento aquí no casco urbán. E temos tamén outros proxectos que están en redacción e que vamos a ver a canto ascende eses proxectos para ver si se poden facer con cargo ao remanente deste exercicio. Vamos a ver, estamos agora en intervención, están calculando o remanente do exercicio pasado para pechar o exercicio e con cargo a ese remanente o antes posible queremos traer esos proxectos. Que pasa? Que vos xa sabedes, unha cousa que primeiro obter o remanente, logo ter os proxectos, logo traelos a pleno, aprobámoslos con cargo ao remanente, moi ben, despois teñen que estar un mes en exposición pública, despois de eso hai que facer a licitación, despois veñen as mesas de contratación, plazo para presentar as ofertas, mesas de contratación tal, co cual nos vamos a poñer en setembro, outubro ou novembro sendo optimistas con esta execución destas obras. Claro, antes o decía Alberti, os plazos son os que son, e nós o que non podemos facer e os cartos son os que son tamén. E tamén hai que ter en conta que non solamente é pavimentar camiños, que hai que facer, pero cando faz unha área biosaludable, pois tamén é algo importante, como a que fixemos no paseo do Porto, no paseo marítimo. Cando faz un arreglo dun tellado dun local social, tamén é algo importante. Claro, o que ve o bache, lle doi o bache, que por desgracia hai bastantes, e se ven porque todos pasamos por eles. Pero que cando arreglas un tellado dun local social, o ven solamente os que van ali ao local social. E hai moitos arreglos e moitas obras que se estiveron facendo en estes anos que son obras importantes para o futuro de Miño. E creo que é no que temos que intentar seguir, de tratar de facer obras que consoliden a mellora de todo o pobo, non só do casco urbano. Ahora mesmo temos dúas estradas principais polo casco urbano que están bastante deterioradas. Claro, en esas están redactando o proxecto, xa están encargados os proxectos. Vamos a ver canto costa facer todo eso. Claro, se temos cartos, faceremos as dúas. Se non temos cartos, pois arreglaremos unha. Pero claro, cal é o hándicap? Que é onde eu quería insistir e polo que empecéi. O hándicap é que esas viales eran ajenos ao Concello. E o Concello os asumeu dunha forma graciosa. Vamos, é que foi un error descomunal. E iso cada 10 anos son unha carga para o Concello. Eu recordo que ainda había xente que nos dicía: tedes que asumir, o Concello ten que asumir a estrada da praia. Pero hasta onde? Toda a estrada da praia. E quen asume o ponte da praia? O asume o Concello? E alguén pensa se o día de mañán hai unha rotura no ponte, quen amaña eso? O lógico é que iso dependa da Diputación. A Diputación ten medios máis que suficientes para que faga o mantemento dese tipo de infraestructuras. Eu, cando estaba falando co proyectista da obra da Diputación, el mismo mo decía: temos agora aquí a maquinaria, temos aquí o asfalto, temos todos os medios para asfaltar desde Perves hasta aquí, hasta esta curva, e nós podíamos seguir perfectamente hasta arriba, pero non o poden facer porque esa estrada xa non é da Diputación, é do Concello de Miño. Entón, aí nos cargamos cada 10 anos dun coste. Vamos a ver os proxectos, vades a ver que os vamos a sacar, esperemos que pronto, e vades a ver o que costa amañar esas dúas estradas. Porque no caso da principal de Miño, do que era a antiga Nacional 6, aí ademais hai afundimentos, co cual vai haber que cambiar tuberías. Que nós nas puxemos, xa vos lo digo eu, nós nas puxemos. Nin no noso mandato se puxeron. Entón, claro, todos esos arreglos non son culpa tampouco dos anteriores gobernos, serán culpa dos técnicos. Pero bueno, eso tamén habrá que arreglarlo. Ahora, nós asumimos a culpa do que nós facemos, evidentemente, e tamén do que non facemos. Pero, oye, que se nos diga que aquí non se foron facendo camiños, porque eu, ahora mismo, non quero rescatar
non teño aquí os datos, non quero rescatar todos os camiños que levamos asfaltado desde que estamos no goberno, porque todos os anos sacábamos un plan de camiños de 20 e pico, 30 camiños. Houve un ano que sacamos 32 camiños. Eu teño que buscar, e se queredes volo paso en privado, non hai ningún problema. Que pasa? Que efectivamente as cousas se deterioran. Oye, eu, en ese sentido, nego totalmente que non haxa unha planificación, o nego, o sea, non o admito. Que efectivamente que hai moitas cousas que mellorar, sí. Que hai moitas cousas que as deixaron totalmente deterioradas, tamén. Que hai cousas que se foron deteriorando nestes 6 anos, tamén. E que teremos que, lóxicamente, actuar. Que moitas veces venche un veciño e dixe que hai un bache ali e tal, pois home, eu teño que agradecerlle aos operarios que a veces teñen que ir 3 ou 4 veces en 5 meses a botar ali asfalto, porque o asfalto, sabedes, que ao poñer asfalto en frío nun bache non consolida. E cando chove, pasan os coches, camións, que además temos o problema de que pasan moitos camións polo casco, se estropea total. É que eu estou pensando, bueno, en varios sitios, non quero citar ningún negocio, pero en varios sitios que hai aquí da carretera da Estrada da Praia. Caramba, é que aí bacheamos, se non bacheamos 2 veces ao mes, sabes os furados que digo, bacheamos ali. E ao pouco tempo volves a levantar. Cal é a solución? A solución é asfaltar a calle. Pero mentre non asfaltemos, que facemos? Deixamos os baches. Pois temos que botar, como se chama isto, aglomerado en frío, porque o aglomerado en quente que no trans son estas empresas, que agora o que vamos a intentar, que están estas empresas, por iso antes o decía, e se me foi un pouco Santander, agora que están todas estas empresas aquí, podemos ir sacando a mellor algún remendo fora de contrato, que sea como un contrato menor ou como algo, para ir remendando estas cousas, pero é remendo, non van ser solucións. Entonces, que faz co bache? O deixas? Non, porque está molestando a xente, pero tes que tapalo de alguma maneira. E como o tapas? Co que tes. E o que temos, eu outro día fui por un municipio cercano de por aquí, eu ainda me alegraba de como estaba Miño comparado con ese municipio. É un municipio económicamente moito máis poderoso que nós, moitísimo máis poderoso, con moitos cartos, do cinturón da Coruña. E vías como estaban aqueles viales de zonas comerciales e demais, que, bueno, a verdad que é clamoroso velo. Entonces, bueno, eu non me comparo co peor, teño que comparar cos millores e temos que facer o millor, pero eu creo que estamos facendo unha xestión, ao meu modo de ver, eu creo que é bastante rigurosa e con un esforzo considerable. Que pasa? Que, mentras tanto, hai que sacar un contrato para licitar as zonas verdes, temos que sacar un contrato de axuda a domicilio, temos que sacar outro contrato para a limpeza dos edificios públicos, temos que sacar outro contrato para a renovación do contrato de abastecemento e saneamento, temos que sacar outro contrato para as zonas verdes, para a limpieza de viais, temos que sacar un montón de contratos, e xa sabedes que todos esos contratos, porque xa falamos moitas veces aquí, todos esos contratos son contratos de fai 30, 25, 20 anos, e claro, todos esos contratos están vencendo agora, e non, os precios de agora non son os precios de fai 20, 25, aunque se foron actualizando, pero non son os mismos, entón hai que incrementar. Por iso temos unha serie de dificultades para, eu aí temos intento o posible, a María fai o posible, a interventora fai o posible, tamén para encaixar os números. Por iso moitas veces o presuposto, que o orzamento deste ano, pois tamén, claro, hai que encaixar ahora os números. A limpeza de zonas verdes non vai costar casi 250.000 euros máis que o que costaba antes. Iso hai que sacalo de algún sitio. Pero claro, cando estén, imaginadevos que están todas as carreteras niqueladas, cando teñamos todo iso, pero que agora o xardís a erva está moi alta. O sea, sempre vai haber necesidades, sempre vai haber necesidades. Por eso, tamén temos que, de alguna maneira, ir planificando. Non podemos invertir solo nunha materia, hai que invertir en máis materias. Temos a escola infantil, agora temos que sacar un pliego para facer para a xestión da escola infantil, da nova escola infantil en Xarío. Pois iso vai nos supoñer un coste adicional. Parte será subvencionado, parte non, vale? Pero tamén é un coste adicional que hai que meter no orzamento. É dicir, é que vos o sabedes, e a veces me parece, eu xa sei que a oposición é moi fría, é moi dura, a veces eu tamén estuve na oposición moitos anos, a veces é fácil acudir a aquelo que é máis visible na rúa, non? Pero eu creo que tamén hai un sentido de responsabilidade, non digo vos, nós, o que estamos no goberno, temos sempre moita máis responsabilidade. Hai un sentido de responsabilidade que tes que intentar aturar todos os frentes. E xa sei que non todos os frentes. Agora sacamos este anuncio e xa sei que vai haber algún no Facebook ou non sei onde tal que dirá, que pasa co meu camiño? E outro é que el parque infantil tamén. Claro, pero que non se pode...
facémolo moi fácil. Cambiamos os columpios en todos os parques infantiles. Cal vai ser o comentario? Primeiro tens que facer os perros, que non hai. Claro, claro. Cada un, tes toda a razón, Sagrario. E iso é o que vou eu. Cada un ve o que lle pasa no seu lugar, na súa parroquia. Entón, eu entendo que o que está vivindo en tal sitio, pois ten o mismo dereito. Como non vai ter o mismo dereito? Paga os seus impostos, ten o mismo dereito. Pero como consigues facelo para todo o mundo? É imposible, tes que ir por pasos. E claro, cando faz isto, che critican aquelo, cando faz aquelo, tal. Si te deixas levar polas críticas, que hai críticas constructivas, ollo, hai moita xente que te chame, che di, oye, eu se puderas facer aquí non sei que tal, pero tamén hai críticas, a veces ves críticas que dices, Dios mío querido, pero que se faz isto, está mal, e se faz o que che pide, depois tamén está mal. O sea, bueno, dime, Sagrario, breve. Cando estaba o PP gobernando, todo o que estaban soportando tamén, porque eu acórdome que nacía unha erva, xa estaba Cati facendo unha foto subindo ao Facebook, e nacía unha erva. Bueno, eso é o desgaste do goberno. A ver, Eso é o desgaste. Eran moitas ervas, Sagrario, moitas ervas. Moitas ervas e moita débeda, acórdate de todo. Acórdate de todo, de todo. e hoxe... Hoxe, cando vexo unha erva, veño aquí e miro de mañana. E antes tiña yo que decir... Antes tiña yo que decir ao goberno. Antes tiña yo que decir ao goberno para que esa mañana non me facían caso. E agora fago desde aquí. Bueno, vamos a ver. Vamos a ver, non entremos. Vamos a ver. Tes razón. Cando estás na oposición, tes que reclamar. Eso é lógico. Eu entendo. Nós estábamos na oposición e tiñamos que reclamar. Eu iso entendo. Eso non vos lo discuto porque, ademais, eu creo que é sano. Que vos tamén dades a vosa opinión. É sano. Pero eu tamén teño que expoñer que agora estou no goberno, cando non estaba no goberno, estaba en outra posición, ou mellor, ou non comprendía as cousas. E agora as vexo desde o goberno e vexo que en que intentes conseguir a luna non contentas a todo o mundo, nin faz todo ben, é imposible. Que pasa? Que tamén hai unha cuestión de intencionalidade. Aquí houve unha intencionalidade de moito abandono, Eso tamén o hai que dicir. Houve moito abandono, porque, mira, eu non quero entrar en ese debate Sagrario porque vos non estabades en aquel momento, aunque estades nas mesmas filas, pero non estabades, ou por lo menos o dixestes aquí moitas veces. Vamos a ver. O que non pode ser é, se non tes cartos, ou cando tes cartos, e os gastas en adornos, en oropeles, iso é unha mala xestión. Porque tarde ou temprano esos cartos os malgastache. Eu, por exemplo, unha cousa que a min me quedou como simbólica, as dúas farolas das entradas, as dúas que están nas rotondas, que se gastaron 36.000 euros, son 6 millóns de pesetas en cada unha, 6 millóns de pesetas. A ver, esos son obras que son faraónicas, que outras obras que se fixeron estaban ben, seguro que sí. Eu, por exemplo, bueno, non está ben que o diga, pero eu sei que había un concejal en Perves que eu sei que amañaba moitos camiños e que luchaba porque os veciños lle pedían, eu facía. Pero había outros, ou un goberno, ou un alcalde, ou outro alcalde, ou tal, que non quero decir nombres, por favor, porque eu non quero falar de nadie. E claro, a ver, se ti estás vendo necesidades no pobo, estás vendo que a futuro vas ter unhas necesidades, non me gastes en chocolatinas. E aquí se fixo moito deso, por desgracia. Por desgracia. E non falo da deuda, que iso é outra cousa aparte, pero se fixo moito deso. Aquí se fixeron gastos, mira, tirar este concello, aquel concello vello antigo que había, non sei se vos acordades, erades moi novas, pero había unhas escalinatas por fora, para unha biblioteca, para un centro social, era precioso, para un museo, era precioso. Bueno, pois se tirou, e se fixo un concello novo. Pero aquí ese concello novo durou, non sei se 8 anos. Non sei a miña carteira. Durou 8 anos. Entonces, se tirou outra vez ese concello e se fixo isto, cos cartos que dira o Ministerio de Fomento en aquel momento. Claro, ti cando ves esas cousas, o centro de saúde se tirou 2 veces. Perdón, se fixo unha vez, se tirou e se fixo outro no mesmo sitio. É dicir, houve cousas que, claro, a ver, non vamos a ir para o pasado, que eu creo, vamos a intentar mirar para o futuro. O pasado creo que todos o coñecemos e todos sabemos o que nos condiciona, evidentemente, pero eu creo que, a ver, eu co que acabo de ler agora aquí, e xa digo, cos que dixen aquí que están en marcha, e que sabedes, vos, moitos destes que dixen aquí están en marcha, eu creo que é importante. Con isto non votamos a moción, me parece, non? Bueno. Votamos entón.
Votamos. Bueno, votos... Esta moción era... Sí. Votos a favor? 4 votos a favor. Votos en contra? 7 votos en contra. Abstención? 1 abstención. Vale. Pasamos á moción do Grupo Mixto BNG, que temos que votar sobre o impulso da participación veciñal na toma de decisións. Vamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia da moción do Grupo Mixto BNG? Unanimidade, entonces. Alberto, si queres, entonces, les. Sí. Bueno, vaya por diante que, bueno, esta sí que foi remitida antes da convocatoria do pleno, pero bueno, son minucias, pero bueno, vamos al lío. Os concellos, como administración máis próxima da veciñanza, deben facilitar canles estáveis, accesíveis e útiles para que a veciñanza poida coñecer, opinar e tomar parte das decisións que afectan ao seu día a día. Avanzar nun modelo de gobernanza máis aberto non é só unha cuestión formal, sen unha ferramenta efectiva para mellorar as políticas públicas, detectar necesidades reais e reforzar a confianza nas institucións. Compre, polo tanto, fomentar a superación dun modelo de democracia meramente representativa e aspirar a un modelo participativo. No caso do Concello de Miño, a realidade territorial e social non é moi diferente ao resto do país, distribuída en varias parroquias con dinámicas e problemáticas concretas. Garantir que todas conten por igual e que ninguna quede afastada dos procesos de información e decisión require unha acción proactiva por parte da Administración Municipal. O Concello debe achegarse á veciñanza e, ao mesmo tempo, facilitar que a veciñanza se achegue ao Concello, creando espacio de diálogo directo sen diferenzas de trato por razóns xeográficas. A información pública sobre proxectos, obras e plans municipais non debe limitarse a súa publicación formal, senón que debe ir acompañada de explicación directa e escoita activa. Os encontros presenciais nas parroquias poderían ser unha moi boa ferramenta para conseguir estes obxectivos, permitindo recoller propostas, preocupacións e problemas de primeira man co fin de contribuir a construir solucións máis axustadas á realidade. Do mesmo xeito, os órganos formais de decisión, como o Pleno Municipal, deben abrirse a intervención directa da cidadanía, facilitando mecanismos ordenados para que a súa voz sexa escoitada. Así mesmo, os orzamentos municipais, que se nutren do esforzo colectivo de todas e de todos, deberían incorporar mecanismos de participación que permitan á veciñanza, asociacións e colectivos formular propostas e prioridades de gasto, sendo a figura dos orzamentos participativos unha ferramenta contrastada para mellorar a eficiencia do investimento público e reforzar o sentimento de corresponsabilidade na xestión do común. Por todo isto, desde o BNG propoñemos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. O primeiro, instar ao Goberno Municipal a poñer en marcha un programa estável de encontros veciñais periódicos nas 8 parroquias do Concello, co compromiso de presentar os proxectos e actuacións municipais en marcha e recoller suxestións, demandas e incidencias da veciñanza, garantindo igualdade de trato territorial. Crear o escano veciñal nos plenos municipais, establecendo unha quenda específica de rogos e preguntas abertas á veciñanza, cun procedimento regulado de solicitude e intervención, para permitir a participación directa no principal órgano de representación municipal. Desenvolver un proceso anual de orzamentos participativos abrindo unha fase pública de recollida de propostas e prioridades de investimento por parte da veciñanza, asociacións e colectivos e incorporando unha porcentaxe de orzamento municipal a actuacións decididas mediante este procedimento. Elaborar un regulamento municipal de participación cidadá que ordene e dé estabilidade a estes mecanismos, garantindo transparencia, publicidade e avaliación periódica no seu financiamento. E xa, por último, facultar á Alcaldía e á Concelleira en quen delegar a toma de cantas medidas foran necesarias para cumprir estes acordos. Moi ben. Queres falar? Sí, vamos a ver os orzamentos participativos, que é certo que son bastante comuns en toda España, moitos concellos de España para asinar unha partida concreta dos orzamentos municipais para que os veciños decidan se presenten iniciativas, ademais requiren un procedimento e ademais a finalidade destes orzamentos é facilitar o acceso ao ciudadano, que haxa transparencia. Certo que estas son partidas como residuais, máis ou menos, donde despois se decide, a través dun procedimento que ten que estar establecido, que os veciños decidan a través dun procedimento concreto, quero dicir, unha cousa bastante máis complexa. Tal como plantexas, é dicir, toda a túa moción, e é certo que tamén a Lei de Facendas Locales
pois o que a lei de base do réxime local, perdón, sí que é certo que dice que bueno, pues, a administración local ten que establecer órganos de participación na vida pública e que se efectivo existindo, bueno, moitas veces non hai unha participación real. Tamén é certo que na administración local, que é a máis cercana ao ciudadano, hai administración local e administración local. Quero decir, nós somos un concello pequeno, pero, por exemplo, na Coruña sí que é certo que a administración local está máis lonxa do cidadán, porque moitos dos cidadáns non saben que poden acudir aos plenos, que os plenos son públicos, ou ao mellor non teñen acceso aos concelleiros para participarlle ás solicitudes. Nós ahora mismo, tal como plantea esta moción, vamos votala en contra, porque nós non temos capacidade para desarrollar todo isto, e ademais porque non podemos facer encontros cos veciños cando nós estamos aquí a disposición dos veciños, atendemos aos cidadáns, aos que nós non podamos atender, aquí estamos 13 persoas que formamos a corporación, somos todos coñecidos por o Concello, aos que os veciños nos poden trasladar as súas peticións e que vos podedes traer a un pleno. Quero dicir que nese sentido o acceso á información pública e o acceso á participación ciudadana o temos neste Concello polo menos solventado. Nos mesmos creamos, desde que chegamos no 19, a Consellería de Atención Ciudadana, que a levo eu, donde os veciños se lles informa vía WhatsApp, vía correo electrónico, vía telefónica, e se lles atende diariamente, incluso para cubrir impresos. As solicitudes, aparte dos canais habituais que ten calquer veciño, de facelo por escrito ou directamente. Sabedes que hai moitos concellos que xa só che permite un acceso telemático ás reclamacións, ou decir, as solicitudes telemáticas, e non teñen nin siquiera mostrador. Nós temos un mostrador de acceso ao cidadán, facilitamos ca tarxeta que se poida non traer efectivo e non teñas que ir ao banco. É dicir, nós creo que con eso cumplimos co acceso á información, a axuda de estar ao carón dos veciños, de que cando ven unha asociación a recibimos, e tamén nos vamos ás asociacións cando nos chaman, pero nós o que non facemos é non llevemos nin a necesidade nin o sentido de facer un programa, de ir por aí para dicirlle que necesitades, porque primeiro, nós non temos capacidade de facelo, nin tempo nin momento. E se os veciños, as asociacións, estamos en contacto con elas, facemos reunións con elas, veñen ao Concello, ou cando elas se queren reunir e non queren vir ao Concello, non nos reunimos con elas. Si, por exemplo, o que falou antes o alcalde, a cuberta das pistas de... do Xario, as pistas. Por exemplo, eso foi unha enquedanza da asociación que nos despois cede o noso terreo e tal. Estivemos en contacto directo. Por lo tanto, ahora mismo tal, todo o que planteas é todo un entramado administrativo, non porque estemos en desacordo con eso. Nós queremos que estamos facendo, o que pasa que facemos de andar por casa, como se dice, porque facemos de cara aos veciños, somos un concello pequeno, e non creo que ahora mismo haxa ningún veciño que diga que nos lle atende no concello, e que non sepa que foi ali e que nadie o atendeu, que non soupo nin cubrir unha solicitude, porque a veces hasta veñen para cubrir solicitudes, quero dicir, porque a xente non sabe cubrir escritos, o che dice, quero cambiar as ventanas da casa, que teño que facer? Pois tens que facer unha comunicación previa. Eso como fago? Eso que é? Pois explícase, quero dicir, eso estamos facendo. Por lo tanto, ahora mismo nós non podemos acceder a isto porque é un compromiso administrativo, económico e de persoal que non podemos asumir. Un comentario. Bueno, pola nosa parte entendemos a proposta do bloque, pero bueno, sí que é certo que tamén nós, na nosa tarefa, xa no goberno municipal, que é o que lle afecta máis esta moción, senón que nós na nosa tarefa de concelleiros na oposición tamén esa é parte da nosa función, fairar cos veciños e trasladar aquí, como solemos facer nos plenos, as preocupacións e inquedanzas que teñen. Mais aló, nos imos a absternos precisamente polo motivo que expresei de que é unha competencia que afecta máis ao goberno municipal. Muy bien, gracias. Alberto. Sí, bueno,
Penso que o debate vai ser curto. Nos aquí o que propoñíamos é máis, fuxindo de establecer de alguma maneira ese entramado burocrático, porque, a burocracia na xusta medida, penso que tamén polo xa falado anteriormente. Pero, aquí o que propoñíamos era, de alguma maneira, impulsar e facilitar a participación da venciñanza, non só na escoita pasiva, digamos, de propostas ou de actuacións que pode facer o Concello, senón nese sentido, facilitar de poder trasladarllas ao Concello. Entendemos que estas tres propostas non deixan de ser ferramentas que axudan a iso. É certo que unhas son máis para cuestións puntuais, como pode ser o escano veciñal, porque simplemente sería posibilidade de tomar a palabra cada 2 meses. Que sería, penso eu, a máis doada, aínda que require máis tempo e esforzo, como pode ser eses encontros nas diferentes parroquias. E a última, que sí que entendo que é a máis complicada, non sei se esa é a que pecaría máis de burocracia, a cuestión dos orzamentos participativos. Pero, máis alá de que isto podía estar tamén solventado a través deses encontros nas parroquias, nos entendemos que eran unhas medidas positivas de achegar realmente o Concello a veciñanza, de achegar esa toma de decisións a todas e todos, porque sí que é certo que hai un dito que se Mahoma non vai á montaña, a montaña vai a Mahoma. Pois esta moción tiña ese espírito, porque entendemos que se é o Concello quen vai, tamén facilita a participación das veciñas e veciños. Non sei, de alguna maneira creo que xa tamén podíamos prever este voto en contra. Tamén esperemos que non quede no olvido, no esquecemento esta proposta, e, non vou dicir todas, pero igual nun futuro que se poidan levar a cabo. Bueno, moi ben, eu creo que terminache moi ben, rematache moi ben, mellor dito, de que efectivamente no futuro isto se pode ao mellor levar a cabo. Eu non digo en algún aspecto, eu creo que no que se chama ou no que se refire a información ao cidadán, eu creo que nestes 6 anos a creación, o dixo moi ben Emma, a creación da área do Departamento de Atención ao Cidadán, é dicir, que hai unha persoa que ven calquer veciño e sabe que ten que vir a Xunta de Enma a preguntar de todo. Pode vir a urbanismo, a servicios sociais, onde sexa, pero tamén sabe que hai unha Concelleira de Atención ao Cidadán. Outra, a emisión dos plenos en streaming. Eu creo que isto tamén dá unha información. Hoxe non estamos sós aquí, hai moita xente que está vendo o pleno, é xente que vai a ver mañán en YouTube ou pasado ou cando queira, non? E despois tamén hai unha revista municipal que se saca con carácter semestral ou trimestral, e que tamén se dá información un pouco de casi todo. Despois, é verdad que o crear esas reunións de forma oficial, pois eu creo que sería meternos nunha salida moi difícil, porque terías que facelo nas 8 parroquias. Eso, o dixo moi ben Fátima tamén, é unha labor de cada concelleiro. Eu vivo nunha parroquia, pois eu terei que tamén intentar falar cos veciños da parroquia, ainda que como alcalde pois teño que falar con casi todos, non? Pero depois cada concelleiro de cada parroquia, cada grupo político, pois ten os seus contactos, as súas amistades e tal, pois tamén se informa, non solamente se recaba, sino tamén se informa. E logo, eu creo que é moi importante a comunicación cas asociacións. Nós, en Miño, non pode haber ningunha asociación que non diga que non falamos con eles. Se non falamos con eles é porque non nos dixeron nada. Pero vamos, non pode haber ningunha asociación en Miño que diga, no, como non son miestes falar. Nos falamos, que pasa que moitas veces, ao mellor, eu procuro, cando me chaman, procuro ir á sede da asociación, porque facilitas moito máis os da directiva que se desplacen ao Concello, pero outras veces son eles que queren vir ao Concello por distintos motivos, non? Bueno, eu creo que ese é un contacto que se ten fluído. Bueno, eu creo que por agora, pois, en eso sí que se pode mellorar, sempre se pode mellorar en todo. Non descarto que de cara ao futuro, pois, ao mellor se poida. De todas maneiras, eu aquí creo que metiches nesta moción cousas diversas, non? E ao mellor había que facer máis concreto, non? Bueno, alguna intervención máis, algo máis? Tienes frío? Pero é mellor que poña o abrigo, porque foi moito calor. Eu estou afogado. É mellor que poñas a chaqueta, é sagrario. Se estás mal, non, porque o calor non che vai, además ahora lle bota o frío todo ese tema.
Bueno, entón votamos este punto. Bueno, vamos a votar a moción presentada polo BNG, que é, vamos a ver, votos a favor, un voto a favor, votos votos en contra, 7 votos en contra, abstencións, 4 abstencións. Bueno, pois se rexeita por maioría absoluta. Pasamos ao punto seguinte, que é os informes de equipo de goberno. Creo que Cati ten aquí Bueno, houve un consello escolar no CPI, iba a haber consello escolar no Colexio de Bemantes, pero, bueno, por motivos da xenda ainda non se realizou. Supoño que será agora a finales de mes, pero, bueno, a documentación toda do Consello Escolar de Miño está a vosa disposición se o considerades, me avisades agora paso, vale? Moi ben, Cati, pois pasamos ao segundo punto, que é o de rogos e preguntas, que é o último, habitualmente máis extenso, pero vamos a ver se somos un pouco áxiles. Temos grupo orales, vale. Entón empezamos polas escritas, se che parece, que é Alberti, logo Alberti, se queres. Sí. Vale, primeiro Rogos, o camiño que atravesa a aldea Torre en Perves, conectando a ADP 4803 e 4802 do número 242 do inventario de camiños municipais, ten na súa marxe dereita, pouco antes do lavadoiro, unha gavia completamente colmatada e que provoca que a auga cruce de lado a lado do camiño case de maneira continua, dificultando o tránsito a pé. Polo exposto, solicitamos ao Goberno Municipal que realice as labores necesarias para resolver esta situación. Sí, contestas ti, Emma, ou... Non, nada é sinxelo. Iso está dentro das... Si está nas labores de mantenimiento. Non sei cando se poderá amañar. A ver, aí hai unha... Sabes que ven a auga da zona da vía do tren, que ven por un vial que precisamente queremos... Está metido no POS, que o aprobamos no POS 4-2026, 4-2025, adicional 4-2025. Aí vai unha canalización de augas, un saneamento e máis abastecemento de auga. Cando fagamos esa obra, claro, se facemos a canalización de augas, xa temos por onde levar o saneamento e a canalización de augas. Que ocorre? Tamén agora, non solamente esa gavia ou esa cuneta, como lle chames, hai moitas. Eu teño que decir, eso sí que con 3 operarios, tendo un de baixa e 2 en activo, eu creo que a veces se fan milagros, porque estes días, mentras a xente moitas veces está na casa e chaman por teléfono e tal e cual, que a veces se abusa un pouco de que unha persoa que vai cortar un árbol que está atrancado nun camiño alá no medio do monte que non pasa ninguén, ás 2 da mañá non se pode chamar. Un tío que vai ás 2 da mañá alá ao monte, non sei que pinta ás 2 da mañá un día de temporal, entón o que ten que facer é dar a volta e volver por outro sitio, se ten que ir a algo ali, pero que non se pode chamar. Claro, os operarios nada máis levantarse pola mañán, o primeiro que van facer, que sabes que empezan o turno ás 7, 7:30, o primeiro que van facer é cortar árboles, porque están atrancando camiños e tal. Estes días sabedes que caeron moitísimos árboles, postes da luz, postes de teléfono, eu que sei, arribadas, é tremendo. Entón, claro, hai cunetas a veces que che ven algún veciño e camiña a cuneta e, oye, pois daslle ali co ozadón e limpa a cuneta. Tampouco, a ver, que eu tamén creo que a veces estamos abusando en exceso do público, non? E temos, eu creo que temos tamén unha certa responsabilidade a todos os veciños. Aquí temos poucos operarios. Claro, hai xente que pode dicir, oye, pois contratade máis, vale? Se nos melloran desde o goberno ou desde quen corresponda, non sei, María, ti saberás, que nos melloren a aumentar a plantilla, non sei quen pode ser ese, non? E despois, se temos máis cartos para pagar máis operarios, pero claro, que todo vai correlativo. Cando lle dis, bueno, pois se temos máis operarios, teremos que subir un pouco os impostos. A iso non. Claro, a ver. Entonces, aí, é verdade onde dices ti, pero aí é que por forma natural ven moitísima auga. Eso, de feito, hai unha casa ali que tamén a fixeron moi baixa que lle afecta, sí.
Vale, o camiño que conecta a aldea Bañobre coa parroquia de Leiro, do número 242 do inventario de camiños municipais, presenta nas inmediacións do cruzamento do camiño que conecta a Ponte Baixoi, que este se atopa en moi malas condicións debido a que a arborada presente nos laterais medrouse en control e as súas raíces acabaron afectando o firme. Este problema comezou a notarse hai máis de 10 anos e, lonxe de ir a menos, os desperfectos no camiño foron en aumento, obrigando aos coches a reducir a velocidade e esquivar a focha. Polo exposto, solicitamos ao Goberno Municipal que realice as labores necesarias para resolver esta situación. Sí, bueno, simplemente decir que sí, que somos coñecedores desto, non só neste sitio, sino en máis sitios, e temos que, a ver se agora, cando en que se haga, somos capaces de todos esa xente que ten árbores nas zonas que non nos vai facer se haga, porque iso é un problema que temos para a zona de Viadeiro, por aí tamén. Ti te refires a unha raíz que hai ali... Sí. Como que sí que hai unha similar cerca de Trastorraña, pero bueno, tamén por acrecentar un poquinho esta cuestión, que sí que é certo que xa non se foi ano pasado, que tamén en época de choivas parte dese bueno, da terra que, bueno, moi entre aspas soporta esa vegetación caeu e agora tamén coas choivas volveu caer. Entón, bueno, non sei ata que punto ese camiño vai ser transitável no inmediato, pero bueno, tamén... Sabes que pasa, Alberto? O problema é que ti vas a ese veciño e dices, oye, mira, vamos a enchear a carretera e vamos a coller un metro. Ai, non. Pero pois que hai a terra e non vai recoller. Quen ten que ir? O público. Que claro, o público está para o que está. Non está, porque claro, a diferencia entre o privado e o público hai unha línea, hai un pouco, a veces, difusa. Claro, hai xente que ten os cómaros verticales, totalmente perpendiculares. Esa xente pois ten que facerse responsable. Que pasa? Que neste concello teremos que facer ao mellor algún tipo de ordenanza ou algún tipo de método para comunicarlle a esa xente tal. Cae un árbol de non sei quen e ten que ir ao concello a cortalo. E vamos. Pero eso chegará un momento en que non se pode facer. Cada un terase que facer responsable. A ver, en eso temos que avanzar tamén, porque xa bastante se fixo o ayuntamiento, xa leva moitos anos facendo de limpar os taludes todos da erva e tal polas beiras dos camiños, que iso é algo moi positivo e iso desde logo foi creado xa antes de estarnos no goberno, é algo moi positivo. Pero bueno, o que non pode ser é que estemos apañando todos os días balados. Eu podo che enseñar fotos, porque a min todos os días me pasan fotos dos partes do que va, bueno, te quedas abrallado, a verdade. Sí, bueno, que moitas veces a pedagogía non chega, pero a pedagogía a veces vai do problema. Vale, e o último dos rogos é o firme das rúas Carreira Barrosa, que conforman unha das principais arterias do núcleo de Miño, presenta un estado deteriorado que xa foi abordado en plenos anteriores, mais no concreto, varias veciñas e veciños trasladaron o seu malestar pola fochanca originada na rotonda da saída de Miño de dirección Betanzos. Polo exposto, solicitamos ao Goberno Municipal unha intervención rápida para amañar un problema que será unha molestia en moitas conductoras. Eu creo que isto comentamos antes. Sí. Se amaña reiterativamente, pero claro, aí pasa moitísimo tráfico. A nosa intención é eso. Agora temos o encargado o proxecto, tanto desa estrada como da que vais á praia, temos encargados proxectos, vamos a ver o importe que supón todo eso, e depois vamos a intentar metelos con cargo ao remanente, a ver o remanente deste ano e a ver se nos chega para facer. É un robo fácil. Ah, sí, Fátima. Vale. Coas choivas destes meses, a estrada de P4803 que vai da praia de Miño a Perves empeorou gravemente. Solicitamos que o Goberno Municipal insta a Deputación a que a actuación prevista inclúa a revisión do firme e non se limita a botar unha copa de asfalto por riba. Non entendi moi ben. Vamos a ver, na DP 4803, onde vai a pasar a Diputación o asfaltado, antes, sí. Efectivamente. A que falamos A altura do camping está abrindo o asfalto. Sí, pero eso están. Daquela que non se limiten a pasar o asfalto, porque claramente aí hai algún problema. Están os técnicos da Diputación con ese tema. No. Mira, a veces hai casualidades na vida, non? Esta é unha delas, foi unha casualidade que parasen de asfaltar ali porque aí xa eso estaba regañado, pero é que estes días regañou moitísimo máis. De feito, abreu, pois ao mellor casi unha cuarta.
eso xa o saben os técnicos. Entón, veunos ben que non se asfaltase, porque imagínate como eu ben asfaltado, pois agora estaba eso roto. E teñen que actuar, a ver que fan os técnicos. Eu vexo difícil, porque aí, ademais, hai un corremento de terrenos hacia baixo, que de feito hai unha casa ali abaixo, xa sabedes que está un pouco... É un cruce de gas. Bueno, pois eso, a ver, non sei que solución dan, pero claro, ten que ser a Diputación. Nos, esos son conscientes, xa falei eu con eles e tal, están no tema. Ten que facer a portavoz. Bueno, esa, como é unha pregunta oral, podoche contestar para o próximo pleno. A ver, Sagrario. Pero, a ver, eu non che quero dicir cousas, que xa che dixen antes algunhas, eu teño un bon recordo de algún concejal dali, pero que eso é verdad. Hai un enxarío, había un enxarío que se vai intentar amañar e tal, pero en Perves non hai ningún. Claro, pero intentarase tamén incluir algo. Temos que buscar o terreo e tal, pero bueno, vamos a buscar, hai que buscar un sitio máis ou menos. Hai que buscar, sí. Sí, a asociación que nos diga algo e tal, pero claro, os da asociación tamén agora... Ahora priorizan. Vamos a ver, a asociación agora ao facer ali o arreglo da escola infantil que se fixo ali, o parque que estaba, claro, eso cambiouse, xa sabedes que ali cambiamos o chan e tal, eso vaise poñer en frente onde estaban as pistas de tenis, máis ali á esquina. Claro, eso ahora sí que é prioritario, porque ahora sí que vai haber, aparte de estar a xente da asociación, vai haber moitos nenos, entonces eso, aunque son nenos pequenos e tal, pero bueno, vai haber nenos. Eso sería o prioritario, e despois, sí, en Perves teremos que buscar. Hai que, a ver, o problema é encontrar un sitio que o vexo complexo, o vexo complexo, pero bueno, ali por donde, bueno, por la zona donde está a túa casa, por aquela zona se pode mellor pensar en alguna zona. Se hai algunha cesión de terreno, que eu penso que se pode chegar a un acordo con alguén, estaría bastante céntrico, pero bueno, habría que falar. Bueno, xa che contestei, Veña, sí, veña. Seguinte. Ahora preguntas, Alberto, veña. Sí, o sea, non sei se trasladalo como rogo oral, pero bueno, sí que non vou dicir que os plenos municipais teñen que ser excesivamente ceremoniosos, pero bueno, polo menos sí que respetar polo menos os turnos de palabra, non facer interrupcións, que sí que é certo que, bueno, cando remate o pleno xa off the record, pues seguramente, bueno, como xa fixemos moitas veces, podemos falar máis en confianza ou de forma máis informal, pero bueno, polo menos tamén case vou dicir que por respecto a xente que tamén nos pode estar vendo, esas vendo que, bueno, que son as 10:15, pois cingres un poquinho tamén a orde do día. Pero, dito iso, isto queda así no aire para quen o quera coller. Xa paso a primeira das preguntas, que di, o Concello de Miño resolveu o 5 de febreiro o contrato coa empresa prestadora do servizo de axuda ao fogar Os Ventos e aprobou un novo prego de contratación mediante tramitación urxente, co obxectivo de recuperar a normalidade do servizo canto antes. Porén, malia o carácter urxente do procedimento, o anuncio non foi remitido á plataforma da Unión Europea até o 10 de febreiro ás 10:30 da mañá, o que supón unha demora relevante na posta en marcha do proceso de adxudicación. O Banega de Miño sempre considerou imprescindível garantir a máxima axilidade na tramitación do novo contrato e transparencia e información ás persoas usuarias e ás súas familias, así como asegurar o respeto das condicións laborais das traballadoras do SAF. Ademais, tendo en conta que o propio Goberno Municipal recoñeceu o empeoramento da calidade do servizo desde a comunicación inicial da resolución do contrato á empresa, non se pode descartar adoptar medidas transitorias que garantan unha prestación axeitada mentres non se resolva a nova contratación. Por todo isto, desde o Banega de Miño, formulamos as seguintes preguntas ao Goberno municipal. A primeira, bueno, a que se debe o atraso no envío do anuncio do prego de contratación á plataforma europea, malia tratarse dun procedimento de urxencia? Tamén, se o Goberno municipal vai adoptar algún tipo de medida complementaria para garantir a continuidade do servizo, continuidade e calidade do servizo de axuda no fogar durante este período transitorio. E, por último, se o Goberno municipal está traballando para asegurar tanto a información ás persoas usuarias e familias como o respeto das condicións laborais das traballadoras do servizo. Sí, eu queria che comentar unha cousa antes de darlle paso a
á concelleira e tamén á secretaria para que comente, sobre todo a secretaria, comente o aspecto técnico de por que se publicou isto máis tarde do que pensábamos, pero eu queria che facer unha matización, xa que ti tamén te permitiches comentar un pouco o tema do distendido dos plenos. Eu creo que hasta o de agora non foi mal. Eu podo aplicar o reglamento. O reglamento dice X minutos, dice aquí, non? Bueno, os minutos que pode falar cada un. Eu recordo de estar na oposición aquí e se me cortaba o micrófono. Eu iso nunca o fixe. E sabedes que aquí tuvestes intervencións, eu tamén me tendo a estenderme tamén, perdonade, pero tuvestes intervencións que exceden moi por encima dos minutos que están no reglamento. Creo que todos, eu creo que se trata de ser un pleno lógicamente formal, pero tamén distendido. Non se trata aquí nin de pelearnos, ni de, lógicamente, mostrar as nosas discrepancias, os nosos puntos de vista, pero guardando unha formalidade. Eu, por exemplo, que ti dixeches eso, eu tamén che digo, cada grupo, cada portavoz, ten un límite de 5 preguntas no pleno. Ti aquí, nunha pregunta, estás plantexando 3. A ver, si se trata de ser flexibles, eu creo que todos de alguna maneira temos que ser flexibles, non? Ti aquí estás facendo 3 preguntas e se che van a contestar, por suposto e tal, pero eu, por exemplo, a intervención que fixo Sagrario, bueno, pois está un pouco fora do habitual, pero tampouco é, non é unha falta de respeto nin eu creo que bueno, eu creo que creo que levamos uns anos xa aquí traballando e creo que estamos facendo aceptablemente todos, non? Primeira cuestión que plantexas, vaiche comentar a secretaria o problema técnico que se tivo para poder... Mari Carmen, se faz a favor. Mira, nós xa intentamos mandar o anuncio o viernes e tamén o lunes, pero dábanos un fallo a plataforma ao poñer que aplicaba a Directiva 2014-34 da Unión Europea, poñíanos que non nos deixaba reducir plazos, porque era un contrato que estaba sujeto, estaba no CPV do anexo 4 da Lei de Contratos e o campo de procedimento de urgencias como que non era compatible. Entonces estuvemos con correos electrónicos que a plataforma para que nos deixara mandalo por urgencia, porque legalmente polo artículo 119 pois podíase amparar esa urgencia pola utilidade pública, pero non nos deixaba, ao final a plataforma contestaronnos que o mandáramos ao diario da Unión Europea por e-notice e logo despois que enviáramos o anuncio á plataforma. E se fixemos o martes, que foi o máis rápido que pudemos, porque eso dixéronolo como ás 4 da tarde, esa solución, verdad? Bueno, foi un problema técnico. Exacto, e gracias a outros ayuntamientos que tamén nos dixeron como... pouco nos arreglaron. Sí, pouco nos arreglaron. Como facer. Bueno, un ayuntamento en concreto, que non había moitos máis. Fueron 3 días horribles porque el trabajo ya se hizo desde un departamento en el que no se hace, como nosotros, y sí, más ayuda que la plataforma, minimísima ayuda, intentando solventarlo como pudimos. Sí. A ver, eu quería que contestase tamén... Está contestado. No, pero aclara que, aunque se retrasou, bueno, Clara, en que se retrasou... No, xa non falo de mí. Era que se te olvidabas. A ver, aunque eso si se houbera sacado, acordadevos que nós estuveramos, non sei se fora pleno, xunta de goberno, non me acordo que fora, o xoves estuveramos comisión e xunta de goberno. Sí, a xunta de goberno, sí. Se houbéramos sacado o venres 6, vencía os 15 días, vencía o 21. Sí, había que deixar uns días máis. Que era sábado. Co cual, aunque se sacou o martes, venceu o 24, vence o 24. O sea, perdimos un día, en realidad perdimos un día. Bueno, é verdad que a veces... Sí, estuvemos angustiados en eso. Sí, a veces teño os correos... as plataformas pues, non funcionan. Bueno, vos sabedes que tedes contacto con toda esta da administración electrónica, sabedes que a veces cosas non van como... E se poñíamos que non aplicaba a directiva, non nos deixaba enviar o anuncio ao diario. Claro. Eso desde a plataforma. Se o publicamos tal como nos pedía a plataforma, salía en 35 días. Sí, claro, por non urgencia, nos deixaba reducir. Por urgencia son 15. Entón, claro,
ao final, bueno, tardamos pero ganamos 20. Que, bueno, pois iso que iba a explicar Yolanda, pero podes contestar se queres, Yolanda. Pero porque o mandamos por Enotis. No, hai dúas preguntas máis. Se o mandas pola plataforma, non... Hai dúas preguntas máis, contesta. Bueno, respecto á segunda pregunta, eu creo que xa está máis que explicado, falado, creo que incluso en algún pleno, sei que en comisión sí, por que razón non se pode xestionalo como ti expós. E na terceira pregunta, respecto a si se está xa sí, estamos xa en contacto para comunicar, o sea, elaborando para comunicar aos usuarios a situación na que estamos. E non sei se queda algo por aí, creo que non, non? No, en persona xa Bueno, agora, para convocar a mesa, perdona, porque se acababa o plazo 24, poñíamos a mesa para o 25, pero necesitamos un secretario para a mesa. Ahora mismo non está Ignacio, eu facía de secretaria cando non estaba Ignacio, da mesa, o sea, e Berta tampouco está, creo que hasta o 26, entonces, a poder ser, convocaríase por 26, non hai ningún problema. Bueno, se ven Ignacio se incorpora o lunes, pois xa está resolto. Claro, non sei. Vamos a ver se se incorpora bueno, hasta o o martes secreto. non vai ao médico. O sea. Hasta o martes vai ao médico. No. Bueno. Claro, se ven el, ainda se podría facer un... Me coges unha botella de agua. Aí non hai máis. Nada, si non hai nada. Sí, na parte das traballadoras tamén, bueno, respecto a empresas se tamén continúa esta situación e se desde o Concello tamén se contactou con ela. Sí, cas traballadoras, nós tuvemos unha reunión cas traballadoras, tanto cas traballadoras, o sea, perdón, cas representantes sindicais das traballadoras e ca representante do sindicato deses representantes sindicais. Entón, tuvemos unha reunión. E, bueno, eu creo que foi unha reunión cordial, como todas as que levamos tendo, donde, evidentemente, pues, teñen que defender os seus intereses, e en eso nos vamos a respaldar, eso está claro. A cuestión é o momento, o procedimento, eso elas decídeno, nos vamos a apoiar sempre, e o que, lóxicamente, o que estamos nos intentando é que durante este período a empresa siga prestando preste un servicio mínimamente axeitado, con todas as carencias que sabemos que hai e demais. As traballadoras supoño que se irán incorporando a medida que vayan mellorando de saúde e tal, e logo, bueno, en canto se abra a mesa e se saquen as ofertas, vamos a ver se somos áxiles para que os trámites a facer se cumpla o máis rápido posible, pero bueno, aí non nos fagamos moitas ilusións, porque xa sabedes que, mira, con isto da plataforma, basta que queires facelo o día seguinte para que falle algo, xa. Por desgracia, isto é o que é, este é o sistema, bueno, xa falamos moitas veces, a atadura que temos que estamos nunha administración pública. Alberto, se queres pasamos á seguinte. Sí, no ano 2024 o Concello de Miño aprobaba a reforma da Praza da Fonte por un importe superior a 160.000 euros, cuxa obra estaba financiada na súa totalidade con os fondos achegados pola Deputación da Coruña a través do POS+. Pasado ano e medio aproximadamente desde a aprobación da obra, esta continúa sen iniciarse. A que se debe este retraso? Se ten o Goberno municipal unha previsión para iniciar esta intervención? Ahora sí, é que xa iba a contestar antes. Pois que quedou deserta 2 veces. Ben, creo que xa dixemos en algunha ocasión. Ahora temos que actualizar outra vez, incrementar o orzamento da obra, porque claro, todo sube. Como está financiada pola Diputación, vamos a ver como temos que facer para que ese incremento nos lo financie, volver a licitala, esperemos que algunha empresa non la queira facer, porque é certo, 2 veces deserta, quedou. Sí. Desde hai varias semanas podemos ver como o paso entre o edificio municipal e as pistas do Rabazal está precintado por seguridade, debido a caída de material desde o tellado. A que se debe este problema e se o Goberno ten algunha previsión para resolver o problema?
O problema é que caen as tellas. Entonces hai que poñerlle unha valla por seguridade para que non lle caigan a nadie encima. E despois, cando para de chover, pois haberá que subir ao tellado e probablemente cambialas, claro. O tellado probablemente creo que se pegaran con cemento, non me dixeches, Fran? E cos anos foronse levantando, as tellas van caendo, e esperemos que podamos retellar e non taxa que facer o tellado inteiro, porque te baixa a uralita. Vale, entonces xa salto directamente a quinta, pero bueno, sabe que se me responde se existe algún tipo de avance na tramitación das mínimas do Baixoi como enil dese último pleno ordinario. A resposta é que non. Vale, esa última, recentemente podíamos ver un dos tramos iniciais das fragas do Xarío, a altura da rúa Monteagudo da urbanización Costa Miño, como un sumidoiro verteu augas negras neste espazo. A zona afectada, de varias dúcias de metros cuadrados, presentaba restos de augas fecais e outros materiais insalubres nunha zona de valor medioambiental e de paso de animais e persoas. O goberno municipal é coñecedor deste acontecemento e valora tomar algunha medida para, na medida do posible, limitar ou evitar un evento similar? Sí, o coñecemos, foi unha tromba de auga que provocou un atasque puntual nunha mezcla de fecales e pluviales, e Espina está mirando para que non volva a pasar. A información que nos trasladaron. Tócalle, creo que Fátima tiña sei, mira, eu quería comentar que antes tiño aquí apuntado, esqueceuseme, cando explicamos, falamos do plan de camiños que propoñedes, decirvos que se me olvidou, se me esqueceu, decir que este plan son 800.000 euros, pero eu teño aínda, como son un maior, moito máis maior que vos, teño aínda o concepto en pesetas. A Luís tamén lle pasa como a min, verdad? Entonces, os 800.000 euros son 133.108.000 euros. É dicir, que a veces ao falar en euros pesetas 133 millóns de pesetas, claro, ao final a veces falamos dos euros como se fora algo tal, estamos falando de 133 millóns de pesetas que se van a invertir en isto, e non fai tantos anos 133 millóns de pesetas era moito diñeiro. Bueno, perdona, Fátima, Ben, bueno, aquí nesta vou ser un pouco reiterativa, pero bueno, todos somos coñecedores de que a situación do servizo do fogar non é a adecuada. Cando se acordou a rescisión do contrato, díxose que se ian tomar algunhas medidas por parte do Concello para que o servicio fose o máis axeitado. Mais o certo é que nin o servizo nin a situación das traballadoras melloraron, sendo que estas últimas están a ter problemas cos seus salarios. Ten o Goberno municipal previsto algunha forma ou algunha medida para revertir esta situación? Bueno, eu creo que o acabamos de contestar ahora mismo, fai 5 segundos. Nos temos falado xa cas representantes das traballadoras, efectivamente somos coñecedores dese problema, somos coñecedores da situación, e desde logo nos vamos a apoialas e vamos, lóxicamente, elas teñen un trámite, poden facer un trámite e tal, e nos vamos a apoialas na medida en que teñamos esa posibilidade legal. Bueno, nos estamos en contacto con elas e sabemos, sí, efectivamente, que hai diferencias nos cobros dos salarios e algúns problemas que teremos que solucionar, que se terán que solucionar. Ben, a segunda xa é reiterativa pola nosa parte. Estamos no mes de febreiro e seguimos sen presupostos. Ten o Concello algunha data para presentalos? Vouche contestar eu, ou queres contestar ti? Vamos a ver, é verdad que é reiterativa, pero bueno, está ben que afagades, non? Nos temos que sacar os orzamentos. O que pasa cos orzamentos, o ten dito moitas veces Alberti, os orzamentos non é un mero papel, non é un mero documento que os sacas para cumprir un plazo. Os orzamentos telos que sacar para logo levar a cabo unha xestión. E tens que dotar as partidas correspondentes de diñeiro suficiente para levar a cabo esa xestión. Eu antes creo que apuntei algo en ese sentido con respecto á licitación das zonas verdes. Agora tuvemos aí un desfase no coste do servicio de axuda no fogar. Iso tuvemos que recalcular algúns números, facer algunhas, porque hai un gasto a maiores. É verdad
que hai un acordo entre a FEGAN e a Xunta, que falamos tamén outro día, onde se van a subir os importes, pero bueno, eso todavía ainda non o temos. Pódese ter en conta nas previsións, pero non está todavía concretado formalmente. Entonces, bueno, nos queríamos sacar, xa temos en marcha o de licitación de zonas verdes, que se ten que sacar xa, porque é verdad que eso, entre que licitamos e tal, vamos estar na primavera. Eso houve que reconducir o orzamento, e, bueno, tuvemos aí tamén un retraso, porque, como sabedes, tanto Secretaría como Intervención estuveron volcados totalmente no tema este da axuda no fogar. Eu creo que é máis que evidente, polas reunións que tuvemos aquí e que falamos tanto en comisións como fora das comisións en pleno, non? Entón, claro, nós temos uns recursos moi limitados, non só económicos, tamén humanos. Entón, claro, digo que non lle podes pedir a unha persona que che faga 5 cousas á vez. Pode facer 10 ou 11, pero 15, o sea, estamos sacando moitas cousas en paralelo. Bueno, eu creo que teríamos que sacalo. Yo solo añado exceso de tareas y acumulación. Exceso de tareas, acumulación y cada vez carencia de mayor personal. Entonces hay un reparto que a veces impide empezar otras tareas o continuarlas en este caso. Porque tamén hai bajas. Entonces estamos un pouco... Que claro, por exemplo, Mari está en intervención. E claro, foi un traballo en intervención, pero agora está de secretaria accidental. Claro, entón Mari ten que multiplicarse por 2. E claro, eu sei que hai un esforzo considerable, porque non está o secretario, fai ela de secretario, pero xa o secretario facía o papel de secretaria, que está de baixa, levano 2 meses de baixa. A rapaza que está de técnica de contratación, ou como se chame o posto, que non é técnica de servicios non sei que, bueno, tamén está de baixa. E carga traballo en intervención. Que era a que levaba, conxunto co secretario occidental, todo o problema de servicio de axuda. Claro, eso, ao final, que faz? Pois tens que priorizar. Eu, para min, ao mellor me equivoco, pero eu creo que para min o prioritario era o servicio de axuda no fogar. Eu sei que o orzamento, o orzamento, mentras este prorrogado, temos marxen para traballar. O problema é cando cheguemos a noviembre co prorrogado, aí sí que vai ser máis difícil, pero temos marxe, co cual non dá un mismo aprobalo en febreiro, en marzo ou en abril. Eu sei que vos o decides porque efectivamente hai un plazo legal e tal, pero bueno, tampouco é habitual. Eu hoxe, ou ayer, non sei, vin a un alcalde que salía no periódico dicindo que iban a aprobar en abril, a ver se aproban en abril, non sei que, home, eu espero que non cheguemos a tan tarde e tal, pero bueno, que hai... Que al paso que vamos... Bueno, eu dicía como indirecta. Bueno, eu creo que o importante do orzamento, que o plazo é importante, pero o importante do orzamento é que se faga un orzamento para que se poida sacar adiante os servicios. Nós temos moitos retos por diante, eu creo que iso nadie se escapa. Este ano acabamos, como sabedes, acabamos de dedicar 1 millón de euros que pedimos prestado ao Ministerio para pagar os expropiados e outro 1 millón de euros que pagamos nós dos nosos fondos, os expropiados. Entón, a ver, se está facendo un esforzo. É verdad que agora, con isto, salvo unha finca ou dúas que quedan aí por determinar tal, que está liquidado todo o tema de pagar os expropiados. Bueno, pois iso eu creo que é un fito, non? Entonces, que agora vamos a sacar contratos, pois bueno, pois iso tamén temos que ter partidas. Hai que encaixar todo. É que eu non me... Ao mellor había que fazer un día como unha xornada de portas abertas para ver todo o que hai. É boa idea. Porque, sí, non é doado. Alberto, perdona, Fátima, que eras ti que preguntaches. A ver, eu estaría máis encantado se tiveramos o orzamento en decembro. Pero non te penses que é porque nós estamos aí vagoneando ou estamos tal, porque realmente en intervención saben que nós queremos sacar o tal, pero claro, hai prioridades, e che surgen cousas. Entonces, digo que non podes facer tampouco se tes 4 personas que fagan o traballo de 20. E por desgracia, neste concello, aunque fora parezca o contrario, que a veces sois cousas por aí e tal, neste concello o traballo está moi xusto, o sea, os traballadores están moi xustos. Aquí se necesitaba máis plantilla. Entonces,
Bueno, depois tiñamos que ter, claro, agora temos 3 personas de baixa, as 3 de secretaría, que non é donde hai un secretaria, pois é unha secretaria, un secretario suplente, ou accidental que se chama, e logo a técnica de contratación. Entón, toda esa contratación, todo isto que fixemos agora, o fixeron entre María e Mari Carmen. Entonces, claro, se están facendo eso, como te podes centrar en cadrar todos os números que temos aquí? Porque aquí estamos falando de máis de 10 millóns de euros de orzamento. Bueno, sacamos licita as zonas verdes, sacamos os edificios agora fai pouco, temos que empezar a limpieza de edificios, temos que sacar agora o da auga, o sea, é que con un hándicap, que a veces nos olvidamos, con un hándicap, que fai 25 anos ou 30 anos, os contratos duraban 30, 25 anos. Pero desde que entrou en vigor esta lei do contrato do sector público, agora os contratos son 2 más 1 más 1, que son 4 ou 5 anos, e non podes facer contratos por 25 anos. Creo, non? Non, ten que ter moita inversión Claro, entón ti tens que ter contratos por 4 ou 5 anos, cando te das conta xa che está vencendo. Xa tens que volver a sacar outro pliego. Pero é que claro, se tuveras 5 contratos, pero cantos contratos temos? Cantos servicios temos? É dicir, isto hai que reflexionar, non nós, pero desde máis arriba de nós teñen que ir reflexionando que ou cambian a normativa, adaptan a normativa e dotan de personal os concellos pequenos sobre todo, ou mancumonan servicios ou hai que buscar unha solución. Isto eu o vexo bastante complexo. E ti fala con calquer concello, vos tedes alcaldes, amigos vosos, vos compañeros, falade con eles a ver o que vos din. Eu estuve hoxe falando cun alcalde do PP e cun alcalde do BNG. E non o digo de broma, de verdad, vos lo xuro o sea, estuve falando, os 3 coincidíamos no mismo. A situación na que están os concellos están infradotados e somos os que estamos na infantería dos servicios públicos, de todo o servicio público, porque aquí venche xente a reclamar cousas de sanidade, de educación, de cousas que non son competencias do concello, pero tens que atendelos e depois ti non tes medios. Entonces, ou se lle dá unha volta a isto, ou eu creo que os concellos están nunha crisis bastante complexa. Bueno, non quero enrollarme máis, que xa estamos todos. Bueno, non sei se quere algo máis, non? Bueno, pois levantamos a sesión, moitas gracias, bo día, boa noite. 22:40.